¿Buscas el equilibrio perfecto entre ejercicio y relajación? En Termaria Casa del Agua tenemos todo lo que necesitas. Desconecta en el talaso después de entrenar o haz una clase mientras tus hijos aprenden a nadar. Aquí disfrutamos todos. Es tuyo también la copa. Ay no, esto da energía. Parabéns por ese título. Bueno, que valoración faz dunha tempada que hai un par de xornadas ou 3 xornadas parecía que se poñía costa arriba e ao final conseguides ese título e poder xogar por estar na Final Four? Bueno, pois o resume que é unha temporada inolvidable, non tanto para os xogadores como para min. Cando acababa o partido quería facer mención e aproveito ahora tamén para facelo porque creo que ganamos unha liga a grandes rivales e sobre todo a un gran rival que foi o Celta, que en 2/3 da liga estuvo por diante en moitos momentos, pero creo que neste último tercio de liga o equipo estuvo ben, dou un paso adiante en canto a fútbol. Penso que o día do Celta foi injusto o resultado para nós, creo que merecemos un mellor resultado e estábamos competindo ben e ganar os 3 últimos partidos Santander, Oviedo e Valmiñor creo que fala do espírito competitivo que ten este equipo. Unha pregunta dobre, por unha banda, bueno, o rival vai ser o Tenerife, non sei que valoración faz deles, e outra, bueno, si unha versión coña, outro día falábamos con Manuel Pablo, e decíamos
ter a Vimianzo, que é un afincado en Vimianzo, é un natural de Vimianzo e non traedes tantos éxitos ao Depor. Bueno. Pois imos aló, saudos, que tal, deportivistas? Benvidas e benvidos a esta cidade deportiva Tenerife, a esta ida dos cuartos de final desta Copa de Campións entre Clube Deportivo Tenerife A e Depor Xuvenil. Estamos a piques de ver como principia o encontro, este primeiro fogueo pro conxunto que adestra ni máis ni menos que Miguel Figueira, que tédelo aí na parte inferior, marchando xa desa imaxe principal onde estamos a ver ese sorteo. Entran polos dous capitáns, por parte do Depor Xuvenil Hugo Torres e por parte do Tenerife Padrón. Veremos quen vai ser o equipo que poña en funcionamento a pelota. Retransmisión como sempre ofrecida polo nosos amigos de Auga de Parada 1257, Saúl Roel, un servidor ao aparato, e aí tedes eses derradeiros preparativos, esa foto oficial que estáse a facer entre ambos os dous capitáns. Imos repasar de aquí de seguido as alineacións oficiais, os 22 protagonistas deste pedazo de partidazo desta ida, pois que é un pouquiño diferente con respecto á da campaña anterior, onde nos enfrontamos ao Sevilla, primeiramente na Cidade Deportiva de Begondo e despois en Sevilla. Agora pois hai alternancia neste sentido, neste sesgo, xa que primeiro, ese primeiro partido, valga a redundancia, en Tenerife, ese segundo partido será a semana que ven na nosa casa no Estadio Abanca Riazor. Vemos aí eses últimos preparativos, ese Depor Xuvenil, campeón do seu grupo particular, ni máis ni menos que do grupo número primeiro, segundo clasificado do grupo, atención e todo o mundo, número 6, o Clube Deportivo Tenerife, que foi, como dicimos, segundo clasificado, primeiro nese grupo precisamente a Unión Deportiva Las Palmas. O dito, xa todo preparado para que arranque este partido que podes ver connosco na nosa canle de YouTube, e imos aló, cas alineacións principiais unha vez a subir oficialmente tamén o colexiado que está xa recibindo ese balón co cal vaise xogar este primeiro tempo ou os primeiros minutos / segundos, dependendo de a onde marche, evidentemente, o coiro que ten en posesión e que é posuidor, neste caso, o Clube Deportivo Tenerife. Agora sí, arrancamos este fin de semana con esa primeira pelota que vai servir o conxunto tinerfeño, con esa pelota que vai sair dende o centro náutico de xogo ata a parte dereita, na parte dereita vos as pantallas o Tenerife, na parte esquerda Depor Xuvenil, e dio colexiado que está todo preparado, que agora sí arranca esta ida dos cuartos de final da Copa de Campións 2024-2025. Primeira posesión a prol do Tenerife, que sai con Juan en portería, con Padrón, Marcos, Alex, Poc, Guerra, Samu, Juliano, Páez, Gabri e Jarni arriba por parte do Depor Xuvenil, todos preparados xa pois para escoitar este once inicial que presenta ni máis ni menos que Figueira con Alex en portería, con Mario, Hugo Torres, Samu e David en a liña defensiva, Nico Ruiz, José Rey, Lucas Castro, Rubén, Álvaro e máis Héctor son os principais elixidos cando temos esa primeiro percance do encontro, que neste caso afecta a un xogador do Clube Deportivo Tenerife que nestes momentos está por fora do rectángulo de xogo. A partir das 4:15 da tarde xa sabedes que temos unha pedazo de cita con noso Depor, con noso primeiro equipo no Molinón, precisamente nun partido super bonito, dun dos mellores partidos que se pode ver pois no fútbol español enfrontándose ao Real Sporting, e pois que mellor maneira de comezar ese día, inclusive para a xente que está agora mesmo presente en Gijón, con este Clube Deportivo Tenerife Depor da Copa de Campións, cuartos de final, pelota en posesión de José Rey, que parte da parte dereita, quere buscar ese centro, esa zona de tres cuartos, buscar ese cambio de orientación sobre a carreira de Hugo Torres, que estive a picos de chegar. Será, amigos e amigas da canle de YouTube do Depor, saque de banda pro do Tenerife, cando estamos a ver esa repetición da primeira acción prácticamente de xogo, onde está a levarse
un golpe ese xogador do Clube Deportivo Tenerife. Recordamos que no banquiño por parte do Depor Xuvenil están xogo dorsal número 13, Vergara, Dani, Iker Fernández, Abel, Pablo Parada e Dipanda, como xogadores que non parten de inicio, pero que sí que están, que computan para Figueira de cara a esa posible participación no segundo tempo. Por parte do Tenerife un pouco máis extensa esa nómina de xogadores que están neste caso no banquiño, con Jero, Sosa, Sergi, Noda, Joel, Amaro, Dailo, Ordu, Pablo e máis Sergio no conxunto que adestra Suso Santana, que superou os 70 puntos na súa liga particular. Faremos tamén un repaso de como está o palmarés até o momento desta Copa de Campións, instaurada no ano 2016, soamente cun parón cunha edición que non se xogou, que foi a de 2020, onde ten participación máis que inmediata e incidencia este Depor Xuvenil co seu campeonato no ano 2021, concretamente na tempada 2021. Sube a pelota pola parte esquerda Hugo Torres, tocando en curto con Héctor, unha das figuras deste conxunto, adestrado por Figueira, que neste caso acabou ese campeonato a semana pasada en terras pontevedresas logo de esa victoria a domicilio por 0-2 fronte ao Val Miñor. Será saque de banda para o Depor Xuvenil, ao cal vimos retransmitindo ao longo de toda esta campaña e durante as últimas semanas, sobre todo con máis énfasis, primeiramente con ese Depor Xuvenil Celta, a pesares do resultado de esa distancia de 2 puntos, pois nas derradeiras xornadas o Celta non foi quen de superar os seus rivales en cuestión de acadar eses 3 puntos correspondentes en un par de partidos, si fixo os deberes o Depor Xuvenil, acadando un triunfo máis que importante a domicilio fronte ao Racing de Santander, logo vencendo na casa ao Real Oviedo e na derradeira xornada facendo os deberes a domicilio nunha segunda parte resolutiva e con portería cero de precisamente o noso porteiro, nem máis nem menos que don Alejandro, máis coñecido como Alex. 3 minutos de partido, primeiro tempo, e por suposto imos repasar e saudar a toda esa xentiña deportivista que xa está acompañándonos esta canle oficial de YouTube do Depor, onde é un privilexio novamente poder desfrutar destes partidos, igual que fixemos o ano anterior, igual que estamos a facer este ano en este tramo máis que crucial de tempada para todos os equipos. Leva a pelota pegada ao pé, Héctor, que busca orientación sobre esa parte do medio, onde está recibindo Nico, que busca apertura sobre a dereita con José Rey, desdobralle Mario, dorsal número 2, José Rey, quere meterse polo medio de dous xogadores rivais, cede para Mario, que mete o centro cara ao segundo pau, veremos se é rematador finalmente non, a pelota que saiu pasada, pero sigue a xogada por el do Depor Xuvenil, manexa Hugo Torres esférico, noso capitán, Torres buscaba o centro de zurda, amaga Torres, toca en curto con Héctor, para Héctor, e iso propicia que recupere o esférico o Clube Deportivo Tenerife. Pode sair aí ao quite precisamente o conxunto deportivista, o golpeo dende lonxe, que neste caso non atopa portería, será saque de porta pro Tenerife, logo dese atrevemento por parte de Don Samuel, que xa sabedes que é un dos xogadores que máis minutos acumulan participativamente neste Depor Xuvenil. 0-0 no marcador nestes primeiros 4 minutos de partido, saque de portería, como dicimos, para o Clube Deportivo Tenerife, que, como dicimos, estaba pendente de se era ou non ese rival precisamente nestes cuartos de final da Copa de Campións do Depor Xuvenil, un Tenerife sub-19 tamén, como ben estipulado, que na derradeira xornada de Liga venceu por 2-5 fronte ao Acodeti, con bastante solvencia, sobre todo nese segundo tempo, e que nos derradeiros 5 partidos de Liga sumou 3 vitorias. Atención a esta xogada de ataque do Tenerife en interior de área rival do Depor, por abaixo tivo que intervir de xeito obrigado, seguro e ben posicionado o gardameta deportivista. 4,5 de partido. Vamos aí, pois esa imaxe, tanto de fondo, no que é o propio plano, como sobre todo do xogador do Tenerife que executaba este lanzamento, combinando pois esa calidade paisaxística, non, que hai arredores deste céspede, deste campo en concreto, esa calidade pois por parte do xogador do Tenerife que buscaba sorprender neste caso ao gardameta do Depor Xuvenil, que ten unha estatura bastante exuberante, como sempre destacamos aquí nas retransmisións oficiais do Depor. Xa sabedes que esta ida será a domicilio, estáse a producir, como está de saber, a domicilio, non é ningunha ilusión óptica, é que é así, e a semana que ven pois teremos esa cita, ese partido de volta na nosa casa no estadio Abanca Riazor, un Depor Xuvenil que ademais será homenaxeado no descanso do pasado partido do noso primeiro equipo do Depor fronte ao Albacete, no tempo de Lecer, onde levantou esa Copa de Campións do seu grupo en particular. Agora quere buscar pois ser campeón absoluto de España. ¡Ojo! Palabras maiores. Posesión a prol de José Rey. Rey que busca o golpeo. Chegou primeiro. Gol, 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 gol do Depor. Marca José Rey con ese zapatazo de perna xurda, axustado a parte baixa esquerda da portería que defende neste caso Juan, atopa o primeiro camiño do gol o Depor Xuvenil nunha xogada de efectividade máxima, cun atrevemento máis que claro de José Rey, que a partir de aí tivo fe e sobre todo gañas de sorprender a portería rival. Chutou José Rey, axustou José Rey e o primeiro que cae a prol do Depor Xuvenil precisamente no minuto 6 de partido deste primeiro tempo. 0-1 favorable aos nosos. Imos ver a repetición neste primeiro momento de euforia
María, con esa pelota que pouco a pouco foi buscando a parte baixa esquerda, foise abrindo para acabar adxudicando este primeiro tanto, como dicimos, do partido destes cuartos de final de ida da Copa de Campións. Para quen? Para José Rey, asindo vamos na canle de YouTube do Depor. Vemos aí esa dedicatoria de José Rey a cámara inclusive, con esa repetición que estaba a entrar directamente polas vosas pantallas. Que mellor maneira de comezar con esta acción e sobre todo con esta xogada prosperada e moi ben en positivo para José Rey. Posesión precisamente para o autor do tanto, para José Rey, que quere tocar atrás ou orientar cara a posición do dorsal número 6 de Nico, xogador que pois leva esa manixa xustamente xogando por diante da liña de centrais, onde comeza a orixinar o xogo de ataque do Depor Xuvenil, onde acude tamén para facer apoios, incrústase de vez en cando tamén por aí entre centrais, con esa saída tradicional que propón Figueira e que neste caso quere apoiarse nun fútbol bastante atractivo. José Rey está aguantando o esférico diante do seu par, que neste caso é o dorsal número 3, Marcos. Posesión que parece que previsiblemente pode ser longa prol do Depor Xuvenil, con ese pase que vai lanzado sobre a posición de, xa sabedes, ou David ou Samuel. David ou Samuel, neste caso era David, dorsal número 5, o dorsal número 4, Samuel. Vedes aí as instruccións de Suso Santana, técnico do Clube Deportivo Tenerife, neste inicio de encontro, onde podemos extraer as primeiras conclusións máis que positivas en canto ao resultado tamén se refire. Para o Depor Xuvenil estamos por riba de 2.000 usuarios de xeito simultáneo, chegando aos 1.500, palabras maiores, graciñas a todos os deportivistas, incluso tamén seguramente algún adepto do Tenerife, non, que encontrou pola nosa canle de YouTube o partido e que decidiu desfrutar dunha mañá barra tarde, porque evidentemente é unha hora menos na Comunidade Canaria, pois bastante agradable e apetecible de fútbol de calidade, evidentemente, nesta Copa de Campións. 47 me gustas polo de agora, xa sabedes que YouTube está premiando a todas aquelas retransmisións que teñen moitos me gustas, interacción e demais, non custa nada, pulgarciño para arriba e así seguimos medrando. Onde? Na canle de YouTube do Depor, 174.000 suscriptores. Cando estábamos a comezar a tempada, outra vez volta a repetilo, outra semana máis. Pero que hai que repetilo? Estábamos en torno aos 50.000, 55.000, fixade vos o crecemento exponencial, Isto debe ser premiar, e os deportivistas, como sodes agradecidos e como apoiades en Pro Depor, sempre estáis aí ao pedo callo. Como está Miguel Figueira neste caso, nese primeiro plano que aparecía por medio da pantalla. Posesión a prol de Depor Xuvenil nuevamente, rasea de xeito horizontal para buscar esa posición frontal. David, que tocaba con Samu, Mario redirixindo outra vez atrás cara a posición de Samuel. Samuel que busca apertura sobre David. Bascula pouco a pouco o conxunto local. Neste caso estamos pois afeitos a dicir o conxunto visitante, porque a maior parte dos partidos a meirande parte son na Cidade Deportiva de Begondo e co Depor Xuvenil como local. Neste caso temos que dicir as cousas como son. Que detalle de calidade por aí de Héctor para ser resolutivo, neste caso sacar a pelota carafona, e Nico quen incorpora o ataque polo outro lado a Mario. Mario pode xogar con José Rey, finalmente faino entre líneas con Héctor, e que deixada de Héctor, por arriba vai o balón, ollo con Rubén, o remate, gol. Gol, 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 gol. Gol do Depor Xuvenil. Dubidaba o Tenerife, se podía ver posición antirregulamentaria, pero dianteiro sempre ten entre cella e ceña o gol. E naceu para o gol, chámase Rubén, dorsal número 9 o Depor Xuvenil, que introduce a pelota no interior da área, non, senón do interior da portería do Tenerife. 10 minutos de partido, 0-2 no marcador a prol de Depor Xuvenil, que está se a gustar e que está a deixar unhas sensacións sobresaíntes nestes primeiros compases aquí na Cidade Deportiva do Clube Deportivo Tenerife. Erguían aí a mao varios xogadores do Clube Deportivo Tenerife. De feito, algún xogador do Depor pois tiña incertidumbre de se prolongaba, se seguía precisamente a xogada ou non. E despois Rubén, que fixo o seu traballo, o que mellor se lle dá Rubén, que marcar goles, como acabades de ver agora nesa repetición no apoio da pantalla. Como comeza isto? De feito, pois os que esteades a chegar un pouquillo tarde no minuto 10, imaginade vos, bueno, non imos ser catastrofistas tampouco, que rematas o partido 0-2, que pode dicir un, pois perdí todos os goles, pódelo recuperar, non te preocupes, na canle de YouTube do Depor, este partido logo, pois a posteriori vai quedar resubido, e logo, pois tío, que tens que facer é suscribirte á canle de YouTube do Depor, dar me gusta a esta retransmisión, vas ao apartado de en directo, porque tamén hai o apartado vídeos, e doble clic, bueno, foi triple ou cuádruple este que anunciamos aquí, xa podedes darlle para atrás, elixir o mellor momento de partido que queredes a revivir, non? En caso de facelo en diferido. Vedes aí tendido sobre o rectángulo de xogo
a un xogador do Clube Deportivo Tenerife. Identificativamente, pois, nos encargaremos de ver quen é de forma exacta e de forma prolixa neste minuto 11, no cal, pois, pode estar obrigado o seu técnico a facer algún tipo de sustitución. Vemos aí como recibe ese auga Hugo Torres, que non de parada, porque hai xente que se vai a confundir isto, auga de parada, cerámicas e baños singulares que ofrece esta retransmisión. Neste caso, pois, aproveitando o parón, é bastante típico, non? Que os xogadores decían hidratarse, además seguro que vai calor, humidade e demais en Tenerife, e aí estamos a ver a repetición. José Rey, con ese primeiro tanto, axustadiño abaixo, endiablado ese lanzamento que, en canto a forza, pode parecer un chisquiño inofensivo, pero claro, se vai colocado aí abaixo, pois é unha situación bastante dificultosa para o porteiro de estirarse moitísimo, como se fora gato panza arriba, para poder chegar. Vemos aí ese detalle de calidade de Héctor, ese pase, que non pase desapercibido, valga a redundancia, o pase a asistencia, que neste caso se lle atribúe, ni máis ni menos que o dorsal número 8 deportivista, que é Lucas, 0-2 no marcador. Con moito tempo, iso sí por diante, sabendo que queda moita eliminatoria, e vemos aí esa saída por parte do xogador do conxunto local, que segundo os acenos que está a facer non vai poder continuar no céspede. Saca Mario de banda combinando con Rubén. Rubén quería deixar de primeiras, entrométese o Tenerife nesa zona bastante frecuentada, non? Por xogadores tanto do Tenerife como do Depor neste primeiro tempo, neste primeiro transcurso do primeiro intervalo, non? Porque nin siquiera chegamos ao minuto 15, atención, porque pedía fora de lugar ao conxunto deportivista, neste caso comandado por Miguel Figueira dende o banquiño, e así vai a adxudicalo o colexiado sobre o minuto 13 de xogo do primeiro tempo. Xa sabedes que podes comentar nas redes sociais, que podes seguirnos nas redes sociais, hashtag Clube Deportivo Tenerife, bueno, mellor dito, CD Tenerife Depor, para falar do partido, para interactuar, e pois se queredes mandar algunha aperta, algún saúdo, algún xogador do Depor Juvenil, nós tamén, pois eso, que estamos pendentes, non, deses comentarios que vayades poñendo, porque é o bonito disto, non, pois facer o mellor binomio posible, neste caso, entre locutor barra a xente que está dende casa, internautas que dirían algúns, pero que sobre todo, o máis importante, son os rapaces, neste caso, Depor Juvenil, que quere roubar a pelota nesa zona, axudado por José Rey. Estaba Nico a posesión que recae sobre o gardameta do Depor Juvenil, neste caso Alex, que é un xogadón o do segundo tanto. Estánme a dicir por aquí, pola rede social X, xa comentando os deportivistas co hashtag que tedes aí abaixo, bueno, abaixo do marcador realmente, porque está situado arriba, a parte superior e marcha esquerda, que a xogada do segundo gol, que é unha auténtica locura. Cesión para Hugo Torres, que pode xogar atrás, veremos a quen pode atopar, pois neste caso vai ser a Samuel, que ergue lixeiramente a testa, que move a pelota con parsimonia en canto a conducción, porque neste caso non se decidiu, agora sí, por dar o pase. Aparece David, buscando entre líneas a Héctor, cosido como sempre esa banda esquerda. Héctor, que quere buscar combinación atrás, recibe Nico, que instantáneamente traslada a pelota sobre outro lugar. Aí está Mario, buscando caneo diante do seu par. Entrega agora para José Rey, pechado por varios futbolistas polo centro. José Rey ten que sair de xeito obrigado, unha xogada na que intuiu perfectamente Juan cara onde ia ese ataque, sobre todo as intencións do Depor Juvenil. Garda o esférico Mario, que dirixe cara seixe de centrais, onde controla David neste caso. David con toda a calma do mundo, tamén pois xogando co que esta vantaxe momentánea a prol do Depor Juvenil, pero sobre todo a seguir o plan e o guión de partido establecido por Figueira e o seu corpo técnico, que están a facer un traballo tamén espectacular. Desplazamento en longo sobre a banda dereita, onde recibe José Rey co seu muslo, desdóbralle por esa parte precisamente. Mario, que pode meter o centro de primeiras, non chega finalmente o dorsal número 2, parecía que aparentemente podía chegar a alcanzar ese esférico que vai correr, iso sí, a cargo do Tete, como é coloquialmente coñecido por prácticamente todos os seus adeptos o Tenerife. Vai sacar a pelota en curto precisamente o conxunto local, a pelota que vai en longo non pode cazala neste caso o dianteiro punta de referencia do conxunto tinerfeño, nada menos nada máis que Páez. Posesión para o Depor Juvenil, vestindo con camiseta alternativa, con segunda camisola mellor dito, nesta campaña, con pantalón blanco como estades a ver por aí, e con un vídeo super chulo que deixamos vos anteriormente nese apartado inicial da retransmisión, de anuncios con ese insight que está disponible na nosa canle de YouTube, onde podedes ver dende preto como foi esa xesta do Depor Juvenil para
acabar sendo campeón do seu grupo en particular, cas declaracións póstumas de Figueira no Estadio Banca Riazor logo desa homenaxe. Atención a esa pelota no interior da área do Tenerife, intentaba buscar golpeo, agora sí, o de Héctor que chegou, pero que marchou por riba da portería que defende o Tenerife. Impetuoso este Depor Xuvenil, famento este Depor Xuvenil, e sobre todo con gañas de dar un golpe sobre a mesa nesta ida da eliminatoria. Iso está a marcar o desenlace dos 15 minutos, eso sí, que levamos polo de agora, 16 minutos de partido. Veíamos aí esa repetición, ese golpeo de Héctor, que faltou que fora un pouquiño mellor dirixido, pero que a intención, dende logo, que era boísima. Un saúdo para o avó de Héctor, que outro día estivemos con él na Cidade Deportiva de Abegondo, que di que ten unha aposta co seu neto que cada vez que hai gol de Héctor, pois teñen que dar esa propina aos avós, benditos avós. Dende aquí, pois, acordámonos non só do avó de Héctor, senón do resto de avós, como da avoa tamén de Iker, que bueno, foi protagonista, como ben sabedes, dunha reportaxe super bonita que está na nosa canal de YouTube, nas nosas redes sociais, subida a semana pasada justamente o domingo, conmemorando ese Día da Nai e facendo gala das pedazo de nais e pedazo de aboas que temos todos os deportivistas e todas as deportivistas, claro que sí, con ese biscoito que puidemos catar, isto podese dicir, ao remate do partido, logo de que evidentemente pois probaran un pouco os rapaces, non? Porque, ao fin e ao cabo, o máis importante son os que están a percorrer kilómetros e a facer exercicio durante o transcurso do encontro. José Rey, buscando ese 1 para 1, trazando pase cara esa frontal da área, onde recibe Nico. Nicolás para José Rey. José Rey busca ese caneo, centro de José Rey por arriba, control en interior de área. Aí está Rubén, ollo, caneo de Rubén, o golpeo de Rubén, a piques de chegar o terceiro. Nesa xogada rematada polo autor do segundo tanto, precisamente a pelota que marcha por riba do arco que defende o Tenerife. Como está o Depor Xuvenil nestes primeiros 18 minutos de partido, con sensación de superioridade total, de comodidade absoluta sobre o céspede e con ese balón que milagrosamente non acabou atopando portería novamente do Tenerife, que sacará de portería ante esa presión masiva do Depor Xuvenil, arriscando moitísimo o Tenerife e arriscando tamén incluso o Depor Xuvenil con 3 xogadores na presión prácticamente pendentes de porteiro, mas son 2 xogadores que están conformando esa liña de centrais expeditivamente. Alex para coller esa pelota de primeiras, 18 minutos e medio, primeiro tempo 0-2, eliminatoria cuartos de final de Copa de Campións, onde antes dicíamos que o Depor Xuvenil foi campeón precisamente na campaña 2020-2021 de España, con xogadores que xa sabedes que están no primeiro equipo, con participación de Barcia, con participación de Mella, con participación de Yemaya e demás, e co noso primeiro adestrador do primeiro equipo, Óscar Gil Sanz, manexando esa nave do Depor Xuvenil, que superou pois aos conxuntos máis gigantes, non, da Península Ibérica, erixíndose como o mellor conxunto xuvenil precisamente da Península nese exercicio en plena época COVID. A piques de que saíse esa pelota, tenta sacala de aí o Tenerife, que pretende hilvanar xogada por esa banda dereita con ese desplazamento que vai longo, poñendo a proba a defensa do conxunto deportivista, que está ben atenta para autoapropiarse dese coiro que vai novamente rifado, pero cara a outro lado quere facerse con ela. Lucas non pode chegar, corta por baixo o Tenerife, propoñendo por mediación do dorsal número 3 de Marcos ante a presión de José Rey. Supera líneas o Tete, que buscaba ese pase en profundidade. A xogada que estaba invalidada será posesión a prol de Depor Xuvenil, pretendía buscar ese pase precisamente Juliano. Desde aí a adxudicación deste fora de xogo neste Ciudad Deportiva Javier Pérez Campo número 1, para dicilo con todas as letras, segundo a folla do partido que nos proporcionan os compañeiros e amigos do Clube Deportivo de Tenerife, os cales pois agradecemos a axuda prestada, sobre todo nestas derradeiras horas, e o seu sustento para que esta retransmisión poida ser posible. Buscaba o cambio de orientación o Depor Xuvenil, supera o seu par, Hugo Torres superando tamén ao seu tempo a divisoria con moita presenza en campo alleo. Hugo Torres que busca o desplazamento cara a esquerda en interior de área, Héctor que busca o careo carafona, agora dio colexado que a xogada estaba invalidada, pero que estaba agardando polo desenlace, máis que nada, da propia acción para indicar esta circunstancia no xogo, tamén facéndose valedor e seguindo o que dictamina neste caso o reglamento. Posesión para Marcos, preto del está José Rey. Marcos levanta a cabeza diante de José Rey, a pelota que pode gañar o Depor Xuvenil está en todas os 11 futbolistas presentes no cadro deportivista. Xoga en curto Lucas sobre a posición de Álvaro. Álvaro quería buscar a Héctor, faise con ela finalmente o Tenerife por mediación de Gabri.
Gabri, que toca atrás. A presión que tímida por parte de Rubén. Veremos se hai pelota rifada arriba ou non de Juan. Agora sí, facendo uso da súa perna esquerda. Anticipase Mario, que buscaba esa especie de sombreiriño. Cal buscaba novamente o xogador do Tenerife. Posesión para o Depor Xuvenil. 21 minutos de partido. A piques de chegar a ese Ecuador de xogo do primeiro tempo. Hashtag CD Tenerife Depor. Comentades e nos, evidentemente, pois lemos todas as vosas indicacións, críticas constructivas, opinións e, sobre todo, saúdos e demais, que sempre fai ilusión. Estamos pois nun medio como a YouTube mundialmente conocido e super accesible para todo o mundo para participaren connosco sempre cando a xente queira. Estamos case preto dos 2000 usuarios de xeitos simultáneos, dispositivos, mellor dito, porque usuarios poden estar 10 no mesmo dispositivo vendo o partido, que é un dato pois espectacular e que tamén está a altura destes momentos de temporada nos cales nos atopamos agora mesmo. Álvaro viraba sobre si mesmo buscando a Héctor sobre esa divisoria. Héctor que avanza e que atopa esa apertura con Mario sobre banda dereita. Mario a piques de escaparse ya pelota por abaixo, tivo que aparecer de xeito interventor este home que vedes aquí. Marcos será saque de banda para Depor Xuvenil. 186, me gusta, meu Deus. A piques de chegar aos 200. E superaremos os 200, xa veredes. Vemos aí mancado nese plano, nesa última acción a Mario precisamente, que non só esvarou, senón que parece semella que recibiu algún tipo de contacto por medio dese emparellamento co xogador do Clube Deportivo Tenerife. Vemos aí a repetición, ese tackle, como digo os ingleses, e logo, claro, nesa segunda chegada, pois Marcos acaba facendo infracción, que non sabemos se finalmente foi considerado ou non por parte do colexiado, non será saque de banda porque está a dirixirse o propio Mario a facer uso momentáneo das súas maus para devolver esta pelota ao céspede. Controla de peito de Lobo. Nico, máis marcha a pelota en favor do Clube Deportivo Tenerife. Sacará pois de banda de xeito previsible Marcos, que ocupa este lateral esquerdo do conxunto local, que busca apoio en curto, quere recuperar o Depor Xuvenil. Vai controlar Héctor, que prefire buscar en curto a Lucas. Lucas atrás con Mario. Mario orientando cara a posición de Samu. Samu entre líneas con Lucas, que lanza xa a José Rey. José Rey dende a dereita. José Rey en cara. Quere marchar José Rey. Atrás para Mario. Mario mete o centro. Veremos se remate finalmente non. E, pois, para librarse de algún compromiso, Tenerife que traslada esa pelota de xeito inmediato ao primeiro saque de Corruncho do partido. Para Depor Xuvenil dende a parte esquerda. Vemos aí esa posición de Rubén, que a vos seguro fará inquedanza sobre o guardameta tinerfeño. En principio será Héctor, que isto xa é unha das cuestións habituais nestes saques de Curruncho do Depor Xuvenil. Héctor dá os metriños de distancia na procura do terceiro. Mete o centro Héctor cara ao primeiro pau. Despexa as primeiras de cambio o Tenerife, esa pelota que vai sair por fora das dimensións do rectángulo de xogo e que xa estará habilitada para que saque dende esa posición o Depor Xuvenil nestes primeiros 24 minutos de partido. 13:23, 4:15 da tarde, partidazo no Molinón con ese Real Sporting Depor. Mañá pola mañá, tanto pola mañá como pola tarde, porque é unha fin de semana onde se acumulan moitas cousas, e de xeito bendito, porque hai pois moitas citas deportivistas. Agardamos vos no estadio Abanca Riazor para apoiar ao Depor Abanca nunha das derradeiras xornadas decisivas, e logo pola tarde ao Deportivo Fabril nesa ida dos playoffs de ascenso a Primeira Federación fronte ao Can Murcia. Atención a esta xogada porque podía chegar o terceiro. Intervención que espectacular a baixo nun lanzamento que ia bastante duro o Depor Xuvenil. Apareceu de xeito providencial o guardameta do Tenerife con esa estirada unha man en este golpeo que ide saber de Lucas, que tampouco podía facer moito recorrido en canto a carreiriña, non, para armar esa perna dereita. Estivo ben atento para culminar a súa primeira gran intervención. Juan, Odito, mañá, Estadio Abanca Riazor, a partir das 12, todo o mundo co Depor Abanca, a partir das 7 da tarde, todo o mundo co Fabril. Saca en curto a pelota sobre o interior de área Héctor, que volta a recibir, pon o centro, pasado cara a segundo pau, non había rematador, saque de portería para o Tenerife. E non pode fallar ninguén, non pode faltar ninguén mañán, Os que podades vir, evidentemente, a Abanca Riazor. Senón, pois, pode seguir o partido do Depor Abanca mediante Dazón, ou senón, pois podedes seguir o partido do Deportivo Fabril por medio de esta canle YouTube oficial que tamén vai retransmitir o partido entre o Fabril e o Can Murcia. Esa ida
dos playoffs de ascenso a Primeira Federación. Unha temporada increíble que está a facer o Deportivo Fabril con este recoñecemento, ou máis que recoñecemento, con esta oportunidade, tremenda oportunidade, a de xogar o playoff de ascenso a Primeira Federación. Na segunda campaña a nivel histórico do Deportivo Fabril, tamén dende a fundación desa segunda federación, na segunda federación. Sae dende ese exe de centrais con relativa comodidade o Depor Xuvenil, controla Rubén, que pode buscar a apertura e trazar ese pase sobre a incorporación ofensiva de Hugo Torres. Hugo Torres, que sirve o esférico con Héctor. Héctor, que marcha do seu primeiro par. Héctor, que encara xa o segundo, segue marchando Héctor. Mete o centro incluso Héctor. O remate final que chega a intervención novamente. Pelota para Héctor, estaba invalidada de segundo esa acción. Está a reclamarlo, pois Lucas ao propio Héctor, pero lanzamento violento outra vez dende a frontal da área, con intervención precisamente deste home que está a saber na pantalla. Momento de auténtica euforia para o Depor Xuvenil, que está gozando sen ningún tipo de dúbida das mellores accións desta primeira metade. Vemos aí como engancha a pelota Álvaro, e con perna no hábil, sobre todo moi importante porque Álvaro é un xogador zurdo. E vemos aí ese saque en longo do Clube Deportivo Tenerife, salta por arriba, atinando Mario. Posesión para José Rey, que distribúe cara Lucas. Non pode pasar esa pelota. Se a prol do Tenerife segue a presión asfixiante por parte do Depor Xuvenil. Vai haber falta indicada a prol dos intereses do Tenerife, que pon a pelota en disposición de que a control novamente o seu porteiro. Neste minuto 27 de primeiro tempo, Tenerife segundo clasificado deste grupo número 6 da División de Honor Xuvenil. No caso do Depor Xuvenil, primeiro clasificado do grupo número primeiro. Segundo clasificado foi o Celta, primeiro finalmente o Depor Xuvenil. O Celta, como decía Figueira nesa ruta de prensa, outro día concedía no estadio Ben Carriazor, que foi líder prácticamente os 2/3 da competición, pero que no momento chave pois aí estivo o Depor Xuvenil para aproveitar neste caso os resultados que non dependían del, e facendo propiamente os deberes na parcela que lle tocaba ao conxunto visitante hoxe aquí en Tenerife. Será saque de banda para o conxunto tinerfeño, ese saque de banda que xa comanda Marcos, e que veremos un pouquiño con quen pode xogar, porque vai reiniciar por completo esa posesión ao conxunto local. Segundo nos indican tamén en canto a distribución e repartición de partidos nestes cuartos de final de Copa de Campións, temos un Real Madrid Athletic Club, temos un Barça Valencia, un Betis Las Palmas, así é como están as cousas nesta eliminatoria previa ao que van a ser as semifinais, e a eses 4 conxuntos que pois van ter a oportunidade ese acceso ás roldas finais co cal de poder ser o que buscan todos os equipos presentes nesta Copa de Campións, campións de España. Neses 8 grupos pois hai eses primeiros clasificados, máis ese mellor segundo de máis. Posesión a prol do conxunto deportivista. Veíamos aí a José Rey, autor do primeiro tanto do encontro aquí en Tenerife, onde está pois xa preparada toda a expedición do Depor Xuvenil dende onte. Move a pelota Alex dende a súa portería, tocando en curto para esa saída. Quere controlar Lucas, con posibilidad de lanzar a José Rey por ese perfil. Lucas prefiere tocar atrás con Mario. Mario para Samuel. Samuel con posibilidad de mover sobre a posición de David. David controla, busca pase preto del. Está Hugo Torres buscando nese amago, cedendo novamente atrás David. Outra vez con Samu. Samu proba el longo sobre a parte esquerda. Veremos se pode recibir Héctor. Bo control de Héctor, a pesar de que es varón nese momento final. Tenta pois impedir ese avance ou esa saída rápida do Tenerife Héctor, concedendo esa falta en contra dos intereses do Depor Xuvenil. Campeón no ano 2021, no 2019 foi o Zaragoza, no 2016 o Málaga, 2022 o Barça, en 2023 e 2017 o Real Madrid, 2024 e 2018 o Atlético de Madrid. Dende que se implantó esta Copa de Campións. Atención a ese robo, pelota para Héctor, que puede disparar, a caída de Héctor, podía haber falta, e vai haber falta clara por os intereses do Depor Xuvenil. Ese primeiro cartón amarelo que vai estar adxudicado sobre o Clube Deportivo Tenerife, que reclamaba neste caso un corpeo lícito non considerado desta maneira por parte do colexiado, que acaba pois sacando esa primeira tarxeta, ese primeiro cartón que recae sobre o Clube Deportivo Tenerife, sobre o dorsal número 2 en concreto, que identificativamente é ni máis ni menos que o seu capitán Padrón. Veremos agora pois quen pode ser o xogador
encargado para chutar esa falta. Xa vimos algún gol de falta neste Depor Xuvenil. Veremos se se cumpre esa regra non preestablecida, pero que sí pode pasar de vez en cando, que vai chutar o que recibiu a falta. Héctor xa coloca esa pelota que ademais pois nesa zona máis preto da portería do Tenerife, nese lugar central, case como que o golpeo ideal. Álvaro é outro dos xogadores que poden orixinar perigo. 31 de partido, busca o terceiro Depor Xuvenil nunha primeira parte espectacular en Tenerife. Barreira moi poboada por parte dos xogadores do Tenerife, que teñen que guardar aí esa posición. Héctor respina a carreira de Héctor, golpeo perna dereita, Héctor por abaixo, parou en dos tempos o gardameta Juan. Tentaba sorprender ou agradar porque se vencera a cada en seu lado. Juan, que posúe a pelota e que saca en curto sobre Poc. O envío que marcha en longo e que vai adxudicar o esférico ao Depor Xuvenil. 13:31 vemos aí esa repetición, esa dobre intervención. Estaba pois ollo a visor, non? Que se diría hai moitos anos. Rubén, e agora sí, hai saque de banda a prol do Tenerife. 13:31, xa sabedes, unha hora menos en Comunidade Canaria. E, pois desta maneira, no céspede onde están a acontecer os acontecementos, valga a redundancia, destes cuartos de final. Ida, atención a ese pase filtrado. Rubén pode chegar. Lucas que aguanta, reclamaba falta o Tenerife. A pelota filtrada sobre Rubén, interior de área. Non hai rematador, pode chegar alguén en segunda liña. Non había ninguén do Depor Xuvenil, si do Tenerife, que posúe o coiro, que marcha cara atrás, segue presionando Álvaro. Haberá saque de portería para o Tenerife. O dito, unha primeira parte moi boa, non, senón o seguinte, para o Depor Xuvenil. Podes ver o minuto a minuto tamén nas redes sociales X, en Instagram, se seguides @deporcanteira, que estamos por riba dos 6.000 seguidores e seguidoras, onde xa podestes ver por intervalos cal é o resultado no marcador, e logo eses goles de xeito individual. Dicía a conta Deporcanteira, gol do Xuvenil, gol de José Rey, despois gol do Xuvenil, golazo de Rubén. Así como vai a cousa, con lace, con esa ligazón, para poder seguir connosco o encontro. Que xogada, Posesión para o Club Deportivo Tenerife, que rasea sobre esa parte dereita do eixe de centrais. Pelota precisamente sobre ese lugar. Quería controlar e ceder atrás con dificultades. Guerra, o esférico que lle vai chegar a Juan sobre o minuto 33. Van quedar 12 menos de 12 para chegar a 45, máis o que considere engadir o colexado. Logo nese tempo de lecer pois ides ver os anuncios habituais dos patrocinadores destas retransmisións, de auga de parada, dende logo tamén ese inside da derradeira xornada do grupo número 1 da División de Honra, na que gañou a domicilio de Depor Xuvenil, por iso está aquí tamén precisamente esa rolda de prensa do Miguel Figueira, absolutamente satisfeito polo traballo realizado, pero sen renunciar a soñar, non? Nesta Copa de Campións, dun Depor Xuvenil que ten unha pinta exquisita, que quería sair polo sector esquerdo, a aglomeración agora de varios futbolistas e axudas múltiples para esa recuperación inmediata. Está nos pés a pelota de Lucas, que busca o cambio sobre a esquerda, e estirábase Héctor, que acaba conseguindo o esférico, desdobraba Hugo Torres, presenza en área rival de Hugo Torres, non pode chegar ao remate de Rubén, afasta a pelota dese lugar o Club Deportivo Tenerife, propiciando saque de banda por o Depor Xuvenil. Saque de banda a prol do Depor Xuvenil, que vais a producir xa en campo do Club Deportivo Tenerife. Estes cuartos de final, como dicíamos antes, pois integrados polos campións de todos os grupos, máis o mellor segundo, Tenerife. Atención a golpeo, golazo! My name is Ruben and I'm a killer. Gol de Rubén pro Depor Xuvenil, 0-3 no marcador. Rubén que golpeou, Rubén que non dubidou, Rubén que coloca a pelota onde quere. Marca o Depor Xuvenil, 35 de partido. Que golpe de autoridade na eliminatoria nos primeiros
35 minutos da mesma. Que zapatazo de Rubén inalcanzable para Juana. 0 para Tenerife, 3 para Depor. E así festexa o killer do Depor Xuvenil. A pelota que vai sacar o Tenerife novamente. E isto que continúa a mellorar cun Depor Xuvenil que non só está a merecelo, senón que está a sair todo nesta primeira metade desta ida dos cuartos de final desta Copa de Campións 2024-2025 que podes desfrutar connosco aquí na nosa canle de YouTube. Aí tedes ese terceiro tanto que queda adxudicado do brete para Rubén, máis un primeiro de José Rey que foi exquisito. Bueno, para exquisito o segundo tanto, que podes recuperar por aí, que estábamos a revisar en X, que estabades a comentar nas redes sociais de que golazo, que xogada, como xoga este tipo, orgullo de rapaces, claro que sí. Este segundo para Rubén, terceiro en global para o conxunto de Depor Xuvenil, que, bueno, segue reafirmando o bon momento de este conxunto deportivista sobre o minuto 34, bueno, barra 35, porque xa sabedes como é isto, Pois ser o gol no 34, transcorren uns segundos, hai quen di que o gol en tal minuto, xusto no momento que o conxunto que o recibe saca dende do centro do campo. Pode ser tamén. Xoga en loco, Alex buscando a José Rey, erguíase en defensa o Tenerife, novamente vai ser saque de banda para o Depor Xuvenil, segundo a indicación do colexiado. E tamén, pois, tendo en conta que o último en tocar foi un xogador do conxunto tinerfeño. Quere avanzar polo perfil dereito Lucas, que segue a pelexar esa pelota que estaba semidividida. Unha pelota que vai gañar o Tenerife. A caída e a falta correspondente sobre o dorsal número 8 sobre Juliano. No minuto 37, case medio de partido. 0-3, portería a 0 polo de agora. E 3 tantos obrado no primeiro tempo. Bueno, para a tolemia de goles do Depor Xuvenil, pode recuperar unha das últimas xornadas de Liga fronte ao Real Oviedo, porque chegados ao minuto 27, para os que non estivestes, máis que nada, o resultado era de 0-0. Dende o 27 en adiante, lográronse 6 goles, 5 para o Depor Xuvenil no primeiro tempo, e un para o Oviedo na derradeira xogada dos primeiros 45 minutos regulamentarios. Para que vexades que xa estamos medianamente afeitos a tolemia nestes partidazos do Depor Xuvenil, en esta rolda de cuartos de final da Copa de Campións, onde a semana que ven pois faremos a actualización de como quedaron o resto de encontros, tamén en cuestión de como pode seguir avanzando a competición en caso de que avance o Depor Xuvenil, porque, insistimos, todavía queda moito tempo, pero, dende logo, que as sensacións son máis que positivas e impactante para todos os espectadores e espectadoras este inicio de eliminatoria, valga a redundancia, do Depor Xuvenil. Vai sacar a pelota en curto, xogada ao cadro visitante, rifa en longo Hugo Torres, que quería dirixir cara a Lucas, anticipase Mario para proseguir nesta acción. Mario orienta cara a esa parte central para voltar a recibir. Mario quería buscar esa situación de túnel, pechoulle ben as portas o xogador do Tenerife, que quere propoñer xogada con ese repliegue defensivo que ten que facer en bloque o conxunto do Depor Xuvenil. Posesión para Páez, que busca ese recorte diante da posición de Samuel, máis José Rey que está preto del, circula cara a outro lado o Tenerife, Héctor que chega para poñerse o mono de traballo en tarefas defensivas, acude agora para facerse con ela Guerra que traslada cara a outro costado, Marcos que segue a insistir pola parte esquerda, Marcos entregando para esa saída, ese centro que quería poñer precisamente o xogador recén ingresado, hai uns minutos no céspede, dorsal número 16, Joel. Será posesión para o Depor Xuvenil, que voltamos a recordar, ten no seu banquiño a Vergara, Anxo, Dani, Iker, Abel, Parada e Dipanda. Veremos cantos deles poden participar no segundo tempo, cando estamos a piques de chegar ese minuto 40 de encontro. Quere evitar que saia a pelota ao Tenerife, que vai salvaguardarse esta posesión logo de que tocara en último lugar un xogador do conxunto visitante, neste caso do Depor Xuvenil. Vai facer ese saque precisamente Marcos, pretendendo poñer a pelota na área deportivista. Segundo esforzo por arriba de Samuel, que recibiu ese contacto. O colexiado que vai dictaminar falta a prol do Depor Xuvenil nesa caída semiaparatosa por parte do central. Por a pelota en funcionamento Depor Xuvenil. Vemos aí a repetición de como chega tarde o xogador do Tenerife, ese salto portentoso do defensor deportivista.
a mirada de Figueiras, a pelota que lle pode chegar a Juan, a piques de meter a punta da bota, de feito meteu a punta da bota, pero sen facer contacto ca bola. Rubén quere cortar polo San, agora o Depor Xuvenil, saque de banda novamente para o Clube Deportivo Tenerife, a piques de chegar ao minuto 41 con esa imaxe que estaba de saber de Samu, pero do Tenerife. Controla, busca pasar Poc sobre o apoio de Marcos. Finalmente vai atrás con Juan nesa media lúa propia, saindo o xusto necesario da área que defende nesta primeira metade. Marcos dende a esquerda, cedendo de primeiras cara a esa posición de Juliano. El longo non quere complicacións, Juan. A pelota que pode caer nesa posición onde busca ese cambio sobre o outro lado. Gabri corta o Depor Xuvenil, faise co esférico que controla Nico. Ten aparentes dificultades e con posibilidade de xogar longo e con xeitillo, como sempre dicimos aquí nas retransmisións do Depor, unha retransmisión novamente ofrecida por Auga de Parada, cerámicas e baños singulares. 41,5, move o Depor Xuvenil, Hugo Torres raseando de xeito horizontal para buscar a Samu, que retrotrae esa acción cara atrás, cara a posición de Alex, que busca opción en longo sobre Rubén, pasaba esa pelota por arriba, tocou tímidamente un xogador do Tenerife, segundo escorzo para o Depor Xuvenil, ven a buscar ese esférico Rubén, recuperaba ou parecía que o facía neste caso fugazmente o Tenerife, manexa Nico para o Depor Xuvenil, que atopa na apertura Mario, que quería buscar a José Rey, cortou o Tenerife, ollo con esa pelota ao espazo porque non pode confiarse a defensa do Depor Xuvenil, está ben finalmente David, para protexer, para sacala de enrima, pero para sacala de enriba buscando unha opción real de pase como era nesa aproximación máis curta a alternativa que tiña con este home precisamente, con Mario, ocupando este lateral direito. E Mario, que xoga cara adiante sobre Rubén, que pode recibir esa obstrucción, non sinala o colexado, protexía José Rey, anticipase novamente o Tenerife, que proponen de a esquerda con esa cesión de Gabi, pelota atrás con Joel, que nese cambio de orientación veremos se a pelota pode chegar ou non. Buscaba por arriba ese impacto, testa Coiro testa Hugo Torres, e agora apoiado por Héctor vai reiniciar por completo ese xogo. 43 de partido, un servidor como sempre Saúl Roel, auténtico placer estar con vos con estes primeiros 45 minutos e logo para os 45 seguintes que temos por diante neste primeiro intervalo de 45 de 4 en principio que vai a haber, mas despois, dependendo de como acabe a cousa, en caso de empate xa sabedes que isto vai a tempo extra e demais, na eliminatoria en global, pero xa estamos pensando así a grandes rasgos, porque xa sabedes que isto é fútbol, balonpé tamén coñecido por algúns, os máis veteranos do lugar, seguro que algún segue a dicir balonpé. Será saque de banda para o Depor Xuvenil para Mario. Minuto 43,5, cara adiante. Busca esa opción, esa alternativa con José Rey, que corpea dende abaixo, quere refacerse José Rey. A pelota mentres tanto que corre a cargo do Tenerife. Atención a esa presión de Héctor, que boa tamén de Álvaro, saltando as primeiras de cambio. Deixaba esa pelota co calcaño o xogador do Tenerife, e rifa por arriba o Depor Xuvenil. Veremos canto tempo vai haber de engadido, porque segundo o reglamento, se un minuto de engadido por cada gol serían 3, pero que aparte deso e aparte da sustitución do xogador do Tenerife non houbo moito máis, pero sí podemos prever, non, entre comiñas, que quizáis non vai a ser un tempo de engadido do minuto, que moitas veces é o minuto de rigor que se soe dicir no fútbol. Posesión para Hugo Torres, amagando con xogar sobre Héctor. Hugo Torres gañando centro, Hugo Torres con seguridade, cedendo esférico para que toque neste caso Samuel ante Rubén que distribúe cara a José Rey, devolución novamente para Rubén, que quería marchar nese 1 para 1 con bastante potencia, saque de banda para o Depor Xuvenil, que vai poñer prácticamente a todos os seus efectivos sobre o céspede en campo do Tenerife. Vemos aí a José Rey, que está a reaxustar a bota, bueno, mellor dito, a desatar, atar a bota e poñer a bota para seguir pois no céspede caballero como ida do mundo nesta primeira metade. Acá imos chegar ao seu tempo de lecer, logo marcaremos reloxo en 45 e a partir de aí, pois xa sabedes que temos outros 45 para seguir, veremos ampliando diferencias nesta ida dos cuartos de final da Copa de Campións entre Tenerife e Depor. Será saque de portería precisamente para o Tenerife, pasando un bo rato de sábado pola mañán, porque sábado pola tarde temos jarana, non? Que se soe dicir, é dicir festa, con ese partido do
do noso primeiro equipo masculino no Molinón, e mañá a partir das 12 Dépor Abanca Sevilla, e mañá a partir das 7 na nosa casa Fabril, ollo con Héctor que pode chegar aí finalmente. Non, atención a Héctor, agora sí, o golpeo, fallo de Héctor cando tiña todo para marcar e facer o cuarto a prol do Dépor Xuvenil. Dicíamos a 7 da tarde, ese Dépor Fabril fronte ao Camp Murcia. Vemos esa repetición, como pode confiarse Juan, que non colle a pelota por completo. Héctor que lle colle a xogada un chisquiño escorado e vai a ver saque de Curruncho, ni máis ni menos. Saque de Curruncho para o Dépor Xuvenil, vai colocar a pelota sobre esa parte esquerda. Héctor, que dá uns metros de distancia na procura, na pesquisa do cuarto tanto do Dépor Xuvenil no primeiro tempo. Preparado Héctor para ceder en curto con Álvaro. Álvaro que agora sí busca o centro, remate, gol! O cuarto, sí señor, marca o Dépor Xuvenil, que un espectáculo de equipo arrollador nestes primeiros 45 minutos regulamentarios. Testarazo que marcha ao fondo da rede, marca David, marca o dorsal número 5 o Dépor Xuvenil. Aquí marcan todos, aquí contribúen todos, apuraba todo o posible o cadro deportivista para facer ese cuarto tanto do primeiro tempo no tempo extra. Marca o Dépor Xuvenil, marca David, e isto é espectacular o que está a facer sobre o céspede desta ida dos cuartos de final da Copa de Campións. O Dépor Xuvenil en Tenerife, de matrícula de honra e de auténticos tolos estes primeiros 45. Vemos aí a xogada ensaiada a perfección, ese centro servido por parte de Álvaro e o remate en interior de área pequena rival de David, celebrando, festexando aí ao estilo Fortnite, non? O Fornite, que din aqueles que non aproban inglés e demais. Moitos nenos e nenas que xogan este xogo, e, se non me trabuco, non xoguei tampouco moito, ao Fortnite. Pois esta é unha das celebracións características. Vemos aí como acaba collendo esa pelota con seguridade por arriba o gardameta do conxunto do Dépor Xuvenil. Neste caso, pois, como xa sabedes, se non voltamos a recordar, Alex, minuto 47,5, superado xa neste primeiro tempo. Logo imos marchar a ese tempo de anuncios, como xa sabedes, con este 0-4, tanto de David, previamente dobrete de Rubén, e o primeiro foi de José Rey. Quere sacar a pelota de Dépor Xuvenil desa parcela, pelota que vai atribuída sobre o Clube Deportivo Tenerife, minuto 48. Chegamos aos 3, polo de agora de engadido. O que dicíamos, se descontamos un por cada gol máis este pasa que xa estábamos en tempo engadido, pois poden ser incluso 4 ou 5 minutos. Eu inclinaríame máis cara a 4, finalmente nin eso, 3, o Valdo comentarista, xa sabedes como funciona isto. Final do primeiro tempo, 0-4 no marcador para o Dépor Xuvenil, que está deixando unhas sensacións, bueno, que xa acabades de ver sobre o céspede aquí en Tenerife, cun dobrete de Rubén, en canto a tanto se refire, cun gol de José Rey e con outro sumado de David neste intervalo final. Nos imos facer unha pequena paradiña, estamos máis pronto que tarde de volta con todos vos aquí na nosa canle de YouTube, neste 0-4 a prol do Dépor Xuvenil, nesta eliminatoria de cuartos de final da Copa de Campións en Tenerife, partido, iso sí, de ida, como sempre, un servidor, Saúl Roel, ao aparato e bendito prazer.
Es tuyo también la copa. Ay no, esto da energía. Parabéns por ese título. Bueno, que valoración faz dunha tempada que hai un par de xornadas ou 3 xornadas parecía que se poñía costa arriba e ao final conseguides ese título e poder xogar por estar na Final Four? Bueno, pois o resume que é unha temporada inolvidable, non tanto para os xogadores como para min. Cando acababa o partido quería facer mención e aproveito ahora tamén para facelo porque creo que ganamos unha liga a grandes rivales e sobre todo a un gran rival que foi o Celta, que en 2/3 da liga estuvo por diante en moitos momentos, pero creo que neste último tercio de liga o equipo estuvo ben, dou un paso adiante en canto a fútbol. Penso que o día do Celta foi insusto o resultado para nós, creo que merecemos un mellor resultado e estábamos competindo ben e ganar os 3 últimos partidos Santander, Oviedo e Valmiñor creo que fala do espírito competitivo que ten este equipo. Unha pregunta dobre, por unha banda, bueno, o rival vai ser o Tenerife, non sei que valoración faz deles, e outra, bueno, así unha versión coña, outro día falábamos con Manuel Pablo e decíamos que terá Vimianzo, que un afincado en Vimianzo é un natural de Vimianzo e non traedes tantos éxitos ao Depor. Bueno, creo que somos moi boa xente, iso é o principal, non? A ver, valoración non podo facer ninguna valoración do Tenerife, e en isto sí que teño que ser sincero porque é evidente que esta que acabou a xornada non sabíamos quen era rival, nin tampouco me preocupei por mirar, creo que había que estar centrado no partido. Sufrín moitísimo, os que me conocedes sabedes que son tranquilo e no banquillo algún estuvo comigo e son tranquilos e sufrín como nunca, incluso sufrín por eles tamén porque pois, hombre, non te apetece que un rival que é de Galicia e que está competindo contigo descenda e por sorte se salvaron e foi bonito ver os dous equipos celebrar.
Miguel, que tal? Adrián Menéndez en Radio Marca. Moi boas. Primeiro, parabéns por ese campeonato. E despois entendo que unha parte está feita, que é a parte competitiva, pero tamén outra parte de formación, non? Por exemplo, veros o que fixo o Iremai, que ven daí, do cadete, do juvenil, incluso de antes, outros xogadores que están tamén sendo importantes no primeiro equipo, tamén supoño que será un aliciente para ese equipo juvenil. Sí, a ver, sinceramente, traballo competitivo non está feito. Queda a Copa de Campeóns. O traballo formativo, sí. E espero e desexo, agora cando teñamos máis conversacións sobre o tema dos xogadores para subir o Fabril, espero e desexo que moitos destes xogadores, incluso algúns de segundo ano, formen parte da plantilla do Fabril do ano que ven. Eso querrá decir que teremos que volver a inventarnos tamén outro juvenil A con rapaces novos, pero iso do que se trata, non? E principalmente creo que estes últimos partidos demostran que os chavales chegaron moi ben, que non lles pode a presión e que disfrutan do fútbol e que fan disfrutar ao seu adestrador. Miguel, parabéns por este título do partido de hoxe, aparte do sufrimento, con que te quedas tamén? Con que me quedo tamén? Pois mira, como día do Racing de Santander, cando marcamos o segundo gol, peguei unha carreira, me quedo con que cando marcamos o primeiro gol non me pude nin mover. Me temblaban as pernas por todos os lados e con 51 anos vivo e disfruto deste escudo e destes rapaces e deste club coa máxima intensidade no día a día. E hoxe foi, deportivamente hablando, un dos días máis bonitos da miña vida. Vale. Que tal, Miguel, parabéns por o título. Falabas no Galicia Goles que había que meter rápido, foi fácil meterlos, como foi a viaxe e, bueno, estaba claro que a chegada merecía a pena. Sí, a ver, nós, Javi Núñez, que o delegado sabía un pouco que había organizado, eu quería manterme un pouco a margen, como había comunicado ao club que eu quería estar pendente do que era só o tema deportivo, e sí que, bueno, houve celebración no vestuario, pedín que houvese respeto tamén un pouco polo rival, polo que podía pasar, despois, cando xa nos dixeron que se salvaban, pois xa fui euforia total, e agora o traballo que me queda é ir a cenar con eles aí afora, tomar algo e mandalos para casa pronto, o sea que non acabei a jornada. Vale. Veña. Chao. ¿Buscas el equilibrio perfecto entre ejercicio y relajación? En Termaria Casa del Agua tenemos todo lo que necesitas. Desconecta en el talaso después de entrenar o haz una clase mientras tus hijos aprenden a nadar. Aquí disfrutamos todos.
copa. Ay no, esto da energía. Parabéns por ese título. Bueno, que valoración faz dunha tempada que hai un par de xornadas ou 3 xornadas parecía que se poñía costa arriba e ao final conseguides ese título e poder xogar por estar na Final Four? Bueno, pois o resume que é unha temporada inolvidable, non tanto para os xogadores como para min. Cando acababa o partido quería facer mención e aproveito ahora tamén para facelo porque creo que ganamos unha liga a grandes rivales e sobre todo a un gran rival que foi o Celta, que en 2/3 da liga estuvo por diante en moitos momentos, pero creo que neste último tercio de liga o equipo estuvo ben, dou un paso adiante en canto a fútbol. Penso que o día do Celta foi insusto o resultado para nós, creo que merecemos un mellor resultado e estábamos competindo ben e ganar os 3 últimos partidos Santander, Oviedo e Valmiñor creo que fala do espírito competitivo que ten este equipo. Unha pregunta dobre, por unha banda, bueno, o rival vai ser o Tenerife, non sei que valoración faz deles, e outra, bueno, así unha versión coña, outro día falábamos con Manuel Pablo e decíamos que terá Vimianzo, que un afincado en Vimianzo é un natural de Vimianzo e non traedes tantos éxitos ao Depor. Bueno, creo que somos moi boa xente, iso é o principal, non? A ver, valoración non podo facer ninguna valoración do Tenerife, e en isto sí que teño que ser sincero, porque é evidente. Todo preparado para que comece este segundo tempo, logo do 0-4, co cal nos marchamos aí a ese tempo de lecer a prol do Depor Xuvenil. O dito, unha grandísima primeira parte do conxunto deportivista que encarrila nestes momentos non só a súa vitoria, senón que un puñetazo nesa eliminatoria de cuartos de final. Vemos o troco aí no Clube Deportivo Tenerife con ese ingreso, con esa entrada do dorsal número 18 ao céspede de Dailo. E agora sí, todo preparado, Depor Xuvenil na parte dereita, as pantallas na parte esquerda. O Clube Deportivo Tenerife, dobrete deste home precisamente de Rubén, José Rey e David foron os autores dos 4 tantos que leva até o momento o conxunto dirixido por Figueira neste caso. O dito a esa primeira posesión que corre a cargo do conxunto deportivista. Depor Xuvenil que toca en curto por mediación de Alex, que busca a Samuel, Samuel con Mario, Mario con Nico, Nico que quere devolver ese pase atrás sobre a posición de David, aparentemente sen trocos nesta saída de Depor Xuvenil para o segundo tempo, neste enfrontamento que polo de agora está a sair super ben prol dos intereses deportivistas. Héctor tocando atrás cara a posición de David, David fronte a esa presión tímida polo de agora do Tenerife, raseando sobre o eixe dereito desa parte de centrais, a devolución sobre David, David que quere tocar sobre outro lado onde está posicionado Samuel, Samuel de volta con David, basculando de un lado cara a outro. Clube Deportivo Tenerife, a pelota que lle chega a Hugo Torres, que pretende xogar en longo sobre Héctor. A carreira de Héctor, que longuísima saída de Juan para mandar esa pelota afastada sobre a súa área propia e para que acabe directamente case que na outra, onde está a defender agora o Depor Xuvenil. Corpeaba David con tan mala sorte de que acabou cometendo infracción. Segundo, identificou o colexiado. Primeiro minuto de xogo, segundo tempo, 0-4 para o Depor Xuvenil. Con ese hashtag Clube Deportivo Tenerife Depor, CD Tenerife Depor, mellor dito. Podes comentar nas redes sociais as vosas impresións sobre esta victoria parcial e momentánea do Depor Xuvenil A, neste caso. Vaise producir ese centro dende o costado dereito
Preparado xa o xogador do Tenerife para poñer a pelota no interior de área que defende o Depor Xuvenil. Perna esquerda, vai ese centro por arriba, non chega ese remate a pelota pasada. E veremos se vai haber saque de portería, sí, para o Depor Xuvenil finalmente. Saque de portería para o Depor. Dicía, por exemplo, Óscar con ese hashtag CD Tenerife Depor. Que golazo xuvenil do Depor. Vamos, rapaces. Unha aperta para ti, Óscar. Que foi o primeiro en comentar co hashtag, Hai 51 minutos, máis ou menos, para que vexades que imos vendo. Pois as cousiñas que deixades por aí, para que nos comentemos nas retransmisións, que neste caso apoian ao Depor Xuvenil. Buscaba pase entre liñas o Tenerife, querendo ameazar por esa parte esquerda. Finalmente a pelota que marcha cara atrás. Poc controla, dirixe cara a Juan, a presión de Rubén. Atención a ese pase que recibe novamente o Tenerife para buscar o cambio sobre a banda dereita, esa suba de metros por ese mesmo perfil. O centro, cara ao segundo pau, remate, a intervención, sí señor, de Alex, que acaba doéndose dese lanzamento, dese impacto. Non sabemos zona nobre ou algo así, ou se houve algún tipo de contacto que parece que están a reclamar par de xogadores do Depor Xuvenil. Vemos esa repetición dese centro metido de primeira super difícil, cara segundo pau, onde chega con todo. E vemos aí como mete a punta da bota, finalmente o dorsal número 10, puidendo cometer esa infracción sobre Alex. Ida dos cuartos de final desta Copa de Campións, buscando avanzar o Depor Xuvenil. Próximos estamos novamente a 2.600 usuarios de xeito simultáneo. Por riba outro centro, me gusta, xoga en longo. Alex sobre a parte dereita, írguese con ese esforzo así. Fixo José Rey, que doma a pelota, ou tenta domar a mellor dito, porque neste caso recupera o Clube Deportivo Tenerife. Cesión atrás, Marcos, que quere prolongar pola banda esquerda. Vai marchar lixeiramente desviado ese esférico, que corre en favor e a cargo o Depor Xuvenil e de Mario concretamente, que fai indicación de cara onde pode ir. De xeito presunto este saque, por arriba toca lixeiramente o Tenerife, quere levarse a Caíu, agora ao Chan, o dorsal número 8 Juliano, xoga en longo Alex, sobre esa carreira de Lucas, presionaba tímidamente Rubén por arriba, quería atinar Cocoiro, Nico, volta a pelexar Héctor, que fai ese pase en profundidade para Rubén, que pode enfilar portería rival. Rubén para facer o quinto. Rubén, fallou a execución final. Rubén, que quería lograr ese hat-trick, podía dar inclusive ese pase da morte. Quedoulle un chisquiño escorado, semilla que podía ter optado por controlar, esperar en unha posición máis que franca. Vemos aí esa repetición, como pisaba a bola Rubén, e logo pois quedaselle un chisquiño cara aí, cara esquerda, pelota que dá no lateral nese impacto da rede do arco que defende o Tenerife, no quinto que puido chegar nesta acción. Propón agora o Tenerife, que quere buscar pola súa parte o primeiro para acurtar diferencias entre ambos os dous conxuntos. O centro lateralizado sobre o interior de área, por arriba portentoso, erguíase Hugo Torres, rouba a pelota o Depor Xuvenil con posibilidade de correr ao contragolpe. A pelota que vai dirixida sobre Rubén, veremos a posición correcta, fora de xugo, por eses pasos acurtados por parte de Rubén, fora de lugar, sinalizado sobre o dorsal número 9. Sae pois con máis intensidade, parece o Tenerife, e con ese obxectivo de seguir ampliando a diferenza e o marxe ao seu favor o Depor Xuvenil. Aí está, xogando en longo, a pelota Juan, controla Hugo Torres, intervindo na acción, cedendo para Héctor, que ten campo para correr. Héctor en interior de área do Tenerife, para Héctor, perfilase Héctor, que pode chutar. Segue Héctor, quería ceder atrás para Rubén, entrometeuse a defensa do Tenerife. Posesión precisamente para o Tenerife. Minuto case 51 de partido nesta retransmisión ofrecida por Auga de Parada. Cerámicas e Baños singulares. 0-4. A prol do Depor Xuvenil, busca amplitude de metros sobre banda esquerda do Tenerife. Nese forcexeo xa engañando o xogador local. O coliseo que aplica esa lei da vantaxe. Quere buscar o centro ou incluso o remate, iso sí, nunha zona pouco perfilada o Tenerife. Calle a pelota novamente ao cadro local. Ollo porque pode haber golpeo a pelota que marcha desviada. Será saque de portería para o Depor, logo dese lanzamento ni máis ni menos que de Gabri. Dorsal número 10 do Tenerife. 6 guerras de Gabri. Vemos aí
esa xogada, de como controla, de como cede e de ese atrevemento por parte do Tenerife. Haberá portería Alex, que vai dirixir ese saque en longo. Está a queixar Rubén de algún forcexeo que pode haber faltado presunto advertimento. Segundo que diga o colexiado, facíase con el ao Tenerife, cortaba a media altura o Depor Xuvenil. Héctor que busca pase en profundidade sobre Álvaro, por abaixo estirada, providencial do Tenerife. Guerra que busca inmediatamente o pase cara adiante. Ollo con esa pelota porque pode chegar o remate encimado polo seu par, o xogador do Tenerife que cede atrás. Era neste caso Dailo. Controla Juliano sobre a parte esquerda, interior de área, proba o centro Tenerife, o control, o remate que non vai chegar, que ben protegido. Aí Hugo Torres, posesión para o Depor Xuvenil, 52,5 de partido. Nesta segunda metade co 0-4 que guardamos dende a primeira metade. E dicimos que guardamos porque polo de agora todos os goles sucedidos neste partido foron no primeiro tempo. Xogaba en longo a pelota Depor Xuvenil, ese control magistral do Tenerife que non logra proseguir porque entrométese esa zona medular de Depor Xuvenil. Hugo Torres, que non tuvo moita participación no primeiro tempo en canto a accións desenvolvidas pola súa banda esquerda, pero que sempre é un seguro e un xogador extremadamente solvente nas súas accións, na súa participación e no seu compromiso con este Depor Xuvenil, por iso é tamén capitán. Lucas mira cara a outro lado, atopa a Nico, que a súa vez entrega para Hugo Torres, cedendo de interior cara a Héctor, que vai contar co apoio de Hugo Torres. Héctor recurta, atopa en curto a Álvaro con Nico, amagaba con poñer a pelota sobre a parte dereita Nico. Finalmente ese esférico que vai atrás con David, raseando con Samuel para Mario. Mario quería buscar agora a Álvaro, recibe finalmente Rubén en interior de área. Rubén que segue pretendendo buscar o centro de Rubén, chega Álvaro que non atina co remate. Héctor segue a xogada en interior de área, caída de Héctor, dio colexiado que non hai nada, posesión para o Tenerife, que presión de Álvaro que tapona a pelota que sai directamente por fora do rectángulo de xogo. Veremos se vai haber movimento nesa zona de banquiños, segundo pois algo que podemos ver nesa marcha inferior da imaxe. Polo de agora non hai rotacións, aínda que pois agora seguro van chegar neste segundo fascículo de xogo. Hugo Torres asociándose con Alex, que patea en longo, non pode chegar Rubén. Si o Tenerife pretende roubar canto antes Mario, a caída de Mario que vai implicar falta por dos intereses do Depor Xuvenil. 54,5 de partido, 0-4 no luminoso. Hemos subindo e seguiremos subindo se compartidos esta retransmisión con todos os vosos contactos para seguir desfrutando deste Depor Xuvenil que está a facer uns primeiros 54 minutos barra 55 minutos inmaculados aquí en Tenerife. Este día 10 de maio, dentro dun par de días, pois xa sabedes que vais a cumprir ese aniversario do noso ascenso de Primeira Federación a Liga Hypermotion, onde militamos e onde acadamos precisamente a semana anterior esa permanencia de xeito oficial vencendo por 5 goles a 1 a nosa casa fronte ao Albacete. Relevo de tropas no Depor Xuvenil, marcha Álvaro co dorsal número 10, entra no seu lugar Di Panda co dorsal número 18. Esta vai ser a primeira modificación introducida por parte de Miguel Figueira. Como acabastes de ver, Álvaro, que un dos habituais neste 11 inicial, vai deixar o seu lugar a Di Panda. Estaremos atentos a esa modificación do debuxo, pois efectuada por Miguel Figueira. Posesión para o Depor Xuvenil, axitou xa a Árbore o conxunto deportivista. Vemos aí esa primeira intervención de Di Panda, que entraba con todo en esa primeira pelota dividida. Salva o coiro Héctor, cedendo para Rubén, a caída de Rubén, dio colexado que non hai nada, que ten que proseguir o xogo, a pesar estas doenzas de Rubén, que polo de agora, a todos os efectos, non pode proseguir na súa participación nesta xogada conxunta co Depor Xuvenil. Veremos o que acontece agora. Cortaba Mario, que cedía para José Rey, lanzado Mario por ese perfil dereito, a pelota que e acaba chegando ao Tenerife, interceptaba José Rey, a verá saque de banda. Vemos aí a repetición desa acción última, parece que leva un golpe por detrás Rubén, agora sí, xa reincorporado con todas as de la línea esa disciplina do Depor Xuvenil, un habitual do 11 inicial presentado por este equipo, por esta escadra nesta campaña 24-25. A presión que fai Mella no Depor Xuvenil, a pelota dirixida cara a Rubén, que non chega finalmente. Entrométese o Tenerife, que veremos se pode trazar acción de perigo neste contragolpe no que van varios futbolistas imbricados. Vai chegar Hugo Torres,
ben intuitivo nesas accións defensivas. A pelota, iso sí, vai marchar cara a saque de Curruncho. Vai ser o primeiro do Tenerife no segundo tempo, dende a parte dereita, con ese fondo de edificios. Outro lado, pois, hai máis territorio característico de volcáns. A ver a saque de Curruncho para Tenerife. Minuto 57 de encontro. As indicacións de Santana, que son máis que claras, de todo o mundo, con ímpetu a rematar e a defender o Depor Xuvenil. A pelota que vai por arriba, non chega rematador. Pasadiña cara a esa zona dereita. Non pode evitar que saia o Depor Xuvenil, a pesar de que tiña pois esa crenza Samuel de que era pelota atribuída sobre o Depor Xuvenil. Mentres tanto vai haber banda para o Tenerife. Outra vez superamos os 2000 usuarios de xeito simultáneo nesta segunda metade, apoiando dende a 1 da tarde, hora peninsular, ao Depor Xuvenil, que, iso sí, comezou o seu partido a partir das 12, horario local de Tenerife. Sacará de banda o conxunto local na procura do primeiro tanto, e atrevéndose un pouquiño máis neste segundo tempo. Dipanda, xa que a pelota controlada. Hugo Torres que solicita o esférico. Dipanda que apisa. Dipanda que vai parar para tocar atrás con a David, que busca o seu apoio con Alex. Puido recibir falta aí David. A Alex rifando en longo, dirección a Rubén. A pesar de que non estaba Rubén aí, non pode domala, ou si acaba por facelo Tenerife, aínda que con dificultades nese primeiro contacto ca bola. Se que insistir o Tenerife, pasando que era esa banda esquerda, onde está colocado para tratar de meter ese centro Gabri. Aparecía Guerra para apoiar. Hugo Torres que pode roubar ou recuperar. Rifaba arriba Hugo Torres, pode controlar Lucas. Estaba en posición antirregulamentaria Rubén, por iso está obrigado a tocar atrás con Mario, preto desta primeira e única hora de partido neste Tenerife Depor Xuvenil. En posesión agora David, buscando apertura con Hugo Torres. Hugo Torres move cara a outro lado, controla de peito de lobo. Samuel amagaba con xogar en longo. Finalmente atopa José Rey. Dobralle Lucas por ese sector dereito. José Rey atopando a Lucas. Hai posición correcta e clara. Lucas preparado para meter o centro. Vai o centro de Lucas. Non hai rematador, pero atención porque sigue a xogada. Pode controlar Dipanda. E na incorporación o seu principal socio foi Hugo Torres. Torres que move cara a Héctor. Héctor atrás para David. David con Samuel. Samuel sobre esa línea divisoria. Está Mario. Opta por devolver con David. Trazando pase diagonalizado sobre Héctor. Héctor pecha líneas atrás. Agora o Tenerife. Atopa entre líneas a Nico, que devuelve atrás con David. David sobre Samu. Samu dirixe o ataque sobre Mario. Mario para Nico. Nico, primeiro toque con Lucas. Aparece José Rey agora. José Rey que pode cambiarla toda e que segue circulando con xeito e sobre todo con efectividade e cunha conexión de pases bastante cohesionada por parte do Depor Xuvenil. Quería sair dende aí Mario, entrométese o Tenerife que quere avanzar por perfil esquerdo. Saque de banda establecido sobre o Depor Xuvenil, minuto 60 de partido. Retransmisión ofrecida por Auga de Parada. Como a veces na parte superior dereita desta retransmisión, Auga de Parada máis o escudo Depor, o mellor escudo do mundo. Posesión para David, raseando de xeito horizontalizado con Samuel. Samuel devolve para David. David apóyase en Hugo Torres. Hugo Torres atrás con David, que de xeito colaborativo pois busca a Hugo Torres. A mirada de Figueira. Posesión que segue estando a prol do Depor Xuvenil, que está manexando tamén esta faceta porcentualmente falando. Minuto 61 case de partido. Roubaba o Tenerife. Suficiente, iso sí, ese roubo, porque xa estaba implicado en tarefas defensivas de xeito conxunto de Depor Xuvenil. O contragolpe conducido por José Rey por arriba, levanta a bola, recibe Rubén en interior de área. Rubén cede atrás para José Rey, non chega a pelota. O dorsal número 7, autor do primeiro tanto deportivista. A pelota que marcha pois alonxada de esa parcela defensiva o Tenerife. Controla en defensa o Depor Xuvenil. 0-4 no marcador. Arrancou a partir da 1 da tarde. Estivemos con este inicio. A partir de menos 10, máis ou menos.
con eses anuncios, non, propio destas retransmisións aquí na canal de YouTube do Depor, e con ese pedazo de inside realizado a semana pasada nese encontro a domicilio que lle serviu ao Depor Xuvenil para ser campeón do grupo número 1 de División de Honra. Busca o quinto Xuvenil, vai Dipanda que pode meter o centro atrás ata que apareceu Juanan, que atinou por arriba a media altura para facerse cocoiro neste minuto 62 de partido. Primeira cometida e primeira ameaza con pelota controlada de Dipanda, así é, de Dipanda. Saca en curto o Tenerife, posesión que cae nos pés do dorsal número 2 de Padrón. Padrón que tocaba en curto con Gabri. Padrón atrás. El longo propón o conxunto tinerfeño, rifa por arriba Hugo Torres, veremos a onde pode chegar esa pelota. Dende logo que non vai a topar a portería. Será saque de portería precisamente para o Tenerife, con posibilidade de xogar en curto Juan, con Alex, con Poc e compañía. Veremos se pode haber máis movimento. Sí, neste caso no Tenerife vai entrar co dorsal número 17 Amaro, que fai acto de presenza sobre o céspede. Como vedes aí, chocando as maus con algún compañeiro dos cales están presentes nesta Cidade Deportiva Javier Pérez, neste campo número 1. Saca en curto ca saída tradicional o Tenerife, que foi o mellor segundo de todos os grupos da División de Honra, que está a enfrontarse ao campeón do grupo número 1. O Depor Xuvenil, o ollo con ese erro, a recuperación de Rubén, que enfila a portería. Rubén, o amago de Rubén. ¡Ay, Rubén! ¡O golazo, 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 golazo! ¡Gol! Do Depor Xuvenil, marca Rubén o quinto, foi o hat-trick, o troco do sombreiro no minuto 63 de partido, o primeiro do conxunto deportivista neste segundo tempo dos 90 regulamentarios. Rubén que está de 12, o Depor Xuvenil que está de 12, non perdoa Rubén neste caso a primeira, si a segunda non, e o 0-5 que xa está marcado na marxe superior esquerda do marcador, aproveitando este erro da defensa do Tenerife. Rubén, que non só ten a calma, senón a estudiade de buscar o recorte logo na definición, a xustar para que non poida chegar Juan. 64, 0-5, 0-6 e agora 0-7. Rubén 1, 2 e 3. O killer do Depor Xuvenil. Pelota que volta a estar no centro do campo. E o Depor Xuvenil que está a dominar plácidamente esta eliminatoria, na que, pois, evidentemente, seguen quedando moitos minutos, menos que cando dixemos quedan moitos minutos no primeiro tempo, pero na que é absoluto dono o Depor. Xoga en longo o Tenerife. Hugo Torres quería levarse outra vez. Hugo Torres para Dipanda. Dipanda atrás para Hugo Torres. Hugo Torres, cara a posición de David. David, cara atrás con Alex. Quería tocar en curto a pelota o Depor Xuvenil. Será saque de banda. Veremos para quen, porque primeiro parece que vai haber relevo. Vai haber relevo nun principio. E veremos precisamente no Depor Xuvenil, por esta dirección que está tomando Hugo Torres, porque están preparados cos dorsais número 12 e número 17, tanto Vergara como a Parada. Marcha Hugo Torres, que é o primeiro dos xogadores sustituídos, e o segundo semella que pode ser Mario, quizáis, porque Héctor máis que nada está marchando para a banda esquerda para quedarse aí precisamente. Veamos aí a entrada do dorsal número 17 de Parada, que non agua, Parada de apelido. Sacada de banda o Depor Xuvenil, quería levarse a Rubén, que a piques estivo de chegar aí, pero finalmente non. O esférico que vai servido sobre a parte esquerda, controla Dipanda. Dipanda buscando asociación en curto. Tocaba Héctor con Dipanda. Dipanda que buscaba o caneo. Héctor que segue a doerse logo de recibir ese contacto. Cambia toda a pelota sobre a parte dereita. O cadro deportivista busca a chegada de José Rey. José Rey con todo en interior de área. O recorte de José Rey. O remate tapona a defensa do Tenerife. Minuto 66 de partido. Lanzado con todo Depor Xuvenil cara ese
Sexto tanto. Outra vez Héctor, que recibe ese agarrón. Aguanta Héctor, que quería tocar con José Rey. Colexado que indica, pois, esa posición. Farase con ela novamente o Depor Xuvenil. Outra vez. Insiste sobre a esquerda. O Depor Xuvenil con Dipanda. Dipanda. Atrás. Cara ao dorsal número 17. Con a parada. Parada retrocedendo sobre David. A caída de David, pode haber falta aí. E o colexado que vai dicir que está sinalizada esa falta. Xogará David. Aí está precisamente o dorsal número 5 sobre o lateral da área. David con a Alex. A Alex en longo. Controla Héctor, cañando centro. Héctor amagaba con xogar pola dereita. E Héctor que vai tocar con Parada. Parada na aproximación con Dipanda. Dipanda que pode atopar precisamente a Héctor. Héctor que segue insistindo sobre a esquerda con Parada. Parada. Atrás para Héctor. Héctor cambia de lado sobre Samuel. Samuel sobre Mario. Mario quería buscar entre líneas a aparición de algún compañero. Vai a aguantar José Rey. José Rey para Nico. Nico que pode cambiarla toda. Nico, efectivamente, vai no facer con Parada. Parada, quiere meterse por dentro. Parada que sigue, Parada que busca apertura sobre a esquerda. Dipanda. Dipanda, outra vez nesa consigna de devolver para Parada. Aguanta o esférico Depor Xuvenil. Outra vez Héctor, insiste para Nico, a pelota que queda solta. Rubén que pode armar a perna. Amagaba Rubén, chutaba finalmente Rubén. Vai a ver fora de xogo. Sinalizado sobre Rubén. Neste minuto 68 e medio. Con 3 trocos efectuados no Depor Xuvenil. Sobre estes case 70 minutos que levamos. A partir dos 75 xa sabedes que entraremos nese radeiro treito de encontro. Controla José Rey. Retrocedendo cara atrás. Atopa Parada. Parada que segue buscando apertura de perna dereita para Dipanda. Dipanda cruza a divisoria. Dipanda quere seguir avanzando dende aí. Non se atreve polo de agora neste un para un. Posesión para Parada. Parada con David. David máis atrás con Alex. Alex cede cara dereita. Posesión atrás. Atención a esa presión agora do Tenerife. Atrae para chegar cara a esquerda o Depor Xuvenil para sacarse a pelota desa zona comprometida. Rubén que pretendía buscar a alguén atrás. Rouba o Tenerife con posibilidade de armar a perna para o golpeo. Por abaixo, ben. Esa estirada que é un chisquiño máis centrado que parecía. No caso de Alex, está tirando nas súas intervencións que están sendo un pouco ailladas por parte do Tenerife. Donde por Xuvenil que domina de cabo a rabo esta ida aos cuartos de final da Copa de Campións. Minuto 70 de partido, retransmisión ofrecida por Auga de Parada. 0-5 para o Depor Xuvenil con triplete, neste caso de Rubén. Mais José Rey, máis David, que completan o apartado a nómina de goleadores. E Parada, que toca atrás con David, reinicia novamente o Depor Xuvenil. David para Alex. Alex quere buscar a Nico de primeiras, Nico de zurda para incorporación de Mario. Perdón, bueno, Mario está no banquiño, como estábamos a dicir antes, temos que facer aí esa corrección. Héctor avanzando e tocando sobre a esquerda. Héctor sobre Dipanda. Paroulle a pelota, será saque de banda para o Tenerife. Presiona Dipanda, recupera Dipanda. Dipanda toca en curto con Rubén. Rubén que amaga, Rubén que acaba chegando. Ese gol, ese sexto gol. O cuarto para Rubén, que sexa como for, sempre acaba chutando. Gol do Depor Xuvenil, gol de Rubén, e o sexto na eliminatoria para o Depor Xuvenil, o cuarto precisamente para este home, para Rubén no minuto 71 de partido. Xogoulle unha mala pasada ese coiro ao gardameta do Tenerife, e chegou o tanto de Rubén no minuto 71. 20 segundos, o cuarto de Rubén, logo desa entrega de Dipanda e logo desa definición por parte do 9 puro que ten este Depor Xuvenil, dorsal número 9,
que incluso podía parecer que xa estaba bastante cansado nos derradeiros minutos, pero que claro, é un xogador que presiona moito, é un xogador que vai moito ao choque, é un xogador que neses emparellamentos individual gana moitísimos duelos, e logo que está pelexando cos centrais do equipo rival pois prácticamente todos os minutos. Rubén que foi sustituído nos derradeiros encontros do grupo número 1 na Cidade Deportiva de Begondo tamén, pois por motivos da rotación, tamén porque se encontraba pois un pouco canso nese instante, e que agora mesmo pois está resolvendo aí as mil maravillas nesta imaxe que estáis a ver por medio da nosa canle de YouTube, estes case 2.200 usuarios de xeito simultáneo. Graciñas a todos e a todas. Posesión en favor de Parada. Parada atrás con Alex. Alex por fora de área pequena propia. Rifa en longo Alex a pelota que lle cae a Héctor, que quere orientar. Carabanda esquerda con Parada. Parada con Dipanda. Dous trocos preparados no Depor Xuvenil que vai chegar até os 5. Son precisamente Dani mais Iker. Iker a bo seguro para reforzar esa parcela defensiva. E, pois, no caso de Dani, todo o contrario. Agora sí, parece que vai haber esa circunstancia dos trocos. O primeiro sustituído semella que vai ser Samuel. Agora mesmo confirmaremos de xeito identificativo. O que está a facer o colexado, bueno, máis ben, un dos seus linieres é apuntar aí. O que dicíamos, momento de descanso para Rubén, que evidentemente está máis que merecido. 4 tantos nesta ida dos cuartos de final da Copa de Campións. Iker que entra ao céspede, vai entrar a Dani tamén. Ese posicionamento de Iker que vai ser no central esquerdo, e o segundo xogador sustituído que vai ser Samuel. Polo tanto, vai quedar nese exe de centrais instalado Iker, máis con David, que xa saliu e que xa partiu de inicio. 14:31 da tarde, hora peninsular, iso sí, unha hora menos. Neste caso, nas Canarias, en Tenerife concretamente, onde está a desenvolverse en canto acto se refire este partidazo da ida aos cuartos de final da Copa de Campións. Posesión para Alex, fronte a esa presión do Tenerife, esa casa de enriba, quere facerse con ela o Tenerife, a pelota que segue guardando o conxunto visitante, vai haber falta, dende esa zona onde hai 20 e pico metros, máis ou menos, 20 e poucos metros. Con esa caída semiaparatosa do xogador do Tenerife. Cando estamos, iso sí, a piques de entrar nese treito final. A vantaxe máis que ampla para o Depor Xuvenil. 6 goles ao seu favor, 6 goles de diferenza. De máis nin menos. Vamos proceder a ese saque de falta que previsiblemente vai ser directo. Logo de esa caída do xogador do Tenerife. Sobre os 75, máis ou menos 76, vaise efectuar esta falta. Vemos aí a repetición da caída, do golpe, máis que nada. Ese reflex que xa sabedes que case que un milagre moitas veces, dos futbolistas. E de recuperación instantánea en caso de que se trate únicamente dun golpe. 4 goles de Rubén, un de José Rey, outro de David neste encontro, previo a ese momento no que o Tenerife quere buscar o seu primeiro tanto, ameazando novamente a portería que defende Alex. Minuto 75, entramos xa neste trito final, intervalo final de xogo entre Club Deportivo Tenerife e Depor Xuvenil. Partido que pode seguir connosco na nosa canal de YouTube dende a 1 da tarde. E aí vedes a saída, neste caso do xogador do Tenerife, que veremos se circunstancial ou non. Vamos presenciar este saque de falta a prol do Tenerife, o golpeo que peta na barreira do Depor Xuvenil. Nova tentativa para o conxunto tinerfeño. Outra vez, volta a probar ese centro Tenerife, por arriba erguíase David, posesión para Alex, no minuto 76, con momento tamén para dar un pouco de calma, un respiro, no seu se de buscar esta banda dereita. Agarda Nico para recibir, finalmente vai no facer ou pretendía facelo con dificultades. Lucas, o control para o Tenerife,
Vemos como repliega líneas o Depor Xuvenil. Con recién ingresado ese dorsal número 14 con Dani, que quería estirarse por baixo para hacerse novamente con ese esférico. Esférico que corre agora a favor do Tenerife, que xoga en longo, fixando o seu par Iker, tocando a pelota tímidamente, levemente, para que domine Héctor, que busca en profundidade a chegada de Dani, que pode pisar área e pode golpear. Dani, a caída dio colexado que non hai nada, e que o roubo polo tanto é limpo. No caso de ese escorzo defensivo efectuado por parte do Tenerife, o xogo vai estar parado momentaneamente. Iso significa que a pelota vai a sacar o conxunto visitante dende ese lugar preciso que está a indicar o colexiado. Un Depor que está a exercer, que está a xogar ca súa segunda camisola. Un Tenerife que evidentemente pois afronta esta ida ca súa primeira. Vemos aí a repetición, onde sí que parecía que podía haber algo máis, a pesar de que o oficial do partido pois considerou que non era unha xogada o suficientemente pois clara como para considerar pena máxima a prol do Depor Xuvenil. Para pena máxima, por certo, a transformada por Darío Germil a semana pasada nese derradeiro encontro do Fabril, que por certo tedes o resumo na nosa canal de YouTube tamén. Actividade con moito movimento, con moitos vídeos das últimas semanas, sobre todo con roldas de prensa previas, esta semana tanto de Fran Alonso como a de Óscar Gil Sanz, como a de Miguel Figueira e de Manuel Pablo, con este, íamos dicir overbooking, pero bueno, é cuestión de repartirse as tarefas, os horarios, as pantallas e os diferidos, segundo como coincida para cada un dos que estades aquí connosco. Insisto, un verdadeiro prazer estar con todos vos e que nos acompañedes neste relato e, por suposto, no apoio da imaxe, porque estamos a ver unha versión pois extremadamente lúcida deste Depor Xuvenil, que entra por banda dereita. Atención, porque hai xogada de perigo, golpeo ao longueiro, ese remate que non acabou en interior de portería no caso de Vergara. Posesión para o Clube Deportivo Tenerife, con esa vendaxe sobre o cóbado dereito Vergara, un dos primeiros elixidos do Depor Xuvenil en cuestión dos trocos, a piques de entrar no 79 e consecuentemente en breves intres ese minuto 80 de partido. Prolonga o Tenerife sobre esa esquerda, repliega agora a defensa do Depor Xuvenil. Atención, ese un para un, o remate que ven achicou espazos aí Alex, e a pelota que despexada por medio de parada. Será saque de banda para o Depor Xuvenil, que segue avanzando por o tránsito destes segundos 45 minutos regulamentarios, con esa vantaxe máis que contundente, seguimos a insistir. Atención a esa repetición que veíades por aí, de Vergara, esa pelota que acababa estallada no longueiro. Atención agora o Tenerife, que busca animarse. Alex, providencial, adiantándose en esa saída, arriscando, e sobre todo pois moi seguro nese un para un. E Alex, que xoga en longo, a pelota que cae sobre Dipanda, pasa lixeiramente, favorecendo os intereses do Tenerife. Minuto 80 de partido, e pelota que cae sobre a parte esquerda. A presión de o Depor Xuvenil, veremos se surte efecto ou non, porque agora dispuxo de dúas bastante claras o Tenerife. Pelota en interior de área, ese recorte que busca Gabri, con posibilidade de golpeo, pecha ben o Depor Xuvenil. Chegaba agora si o golpeo, que mansamente vai a acabar e de xeito frontal nas maus de Alex, dorsal número 1 do Depor Xuvenil, e porteiro titular tamén para este encontro, acompañado, iso sí, evidentemente por Anxo como a porteiro suplente, dorsal número 13, que como xa sabedes é un dorsal pois frecuentemente empregado polos porteiros e porteiras. E Vergara, que orienta atrás cara a esa posición que ocupa Alex. Xoga en longo Alex sobre Dipanda, Dipanda que non pode chegar, pero que está atento á presión. Ollo, porque pode cazar a Dani para facer o sétimo. Estaba en posición antirregulamentaria Dani, que reclamaba que tocara en último lugar un xogador do Tenerife, rompendo así esta circunstancia ou esta ilegalidade, segundo indica o reglamento. Posesión para o Tenerife sobre 81 de partido nesta retransmisión ofrecida por Auga de Parada, onde estamos a ofrecer esta ida dos cuartos de final da Copa de Campións. Está a gañar por 0 goles a 6 o Depor Xuvenil. Ollo con esa presión de Dipanda, piques de trabucarse Juan, que ten que recuperar a súa posición en portería propia. Avanza metros
o Tenerife, que busca o cambio de orientación sobre dereita. Pode recibir Gabri sobre esa liña de fondo, encarando diante de parada, metendo centro. Tapona ben a defensa, a retagarda do Depor Xuvenil, a pelota que pode favorecer a Vergara. Vergara avanza metros na conducción, dende a dereita, preto del está Héctor acompasando, agora instalado nesta parte dereita, mentres que Dipanda, naturalmente, pois foi adxudicado a esquerda, na que partía Héctor dende ese asubío inicial do colexiado. Iker, movendo con David con Lucas con Vergara, Vergara para David con calma, con parsimonia, buscando cal é a mellor opción en canto a acompañamento, non, de xogadores que están preto del. Ollo co Tenerife, porque rouba o esférico sobre esa frontal da área do Depor Xuvenil. Vai haber falta nunha posición un pouco comprometida en canto a perigosidade que pode orixinar o Tenerife. Vamos ver quen vai ser o executor dese saque de falta, cando esa é a repetición que mostra a realización con esa carga un pouco lateralizada en canto a carreira, en canto a ese corpeo de Iker, considerado antirregulamentario por medio do colexiado. Vai chutar novamente o Tenerife. Barreira de 4 homes no Depor Xuvenil, minuto 83 de partido. Golpeo que marcha por riba da portería que defende Alex. Saque de portería para o Depor, que quere pois acabar da mellor maneira posible esta ida na que deixa a eliminatoria, salvo hecatombe, medianamente sentenciada. Sacará Alex, que veremos o que opta por facer. Pois xogan en longo sobre a parte esquerda onde estaba Dipanda, un chisquiño máis metido cara adentro. Faise con el o Tenerife, presiona o Depor Xuvenil, vaya pelota por arriba, querese anticipar David, neste caso o Tenerife que busca o golpeo. Outra intervención espectacular de Alex, ese esférico que vai gañar Héctor, completando pois a totalidade de minutos que levamos polo de agora, que un dos fixos nese 11 inicial, e que logo pois vai ter bastante confianza por parte do técnico nos momentos nos cales está sobre o céspede, tanto en primeira parte como en segunda parte. Quedalle moita gasolina aínda no tanque a Héctor. O roubo do Tenerife, benaventurado en ataque, pase filtrado cara ao interior da área, ben David atento para meter o pé no momento xusto e necesario. Bando para o Tenerife, último esforzo agora na contenda, co resultado xa de vida e medianamente pois decantado a prol do Depor Xuvenil. Vai proceder a ese saque de banda o Tenerife, a pelota posta por Padrón en interior de área allea. José Rey, que non pode facer contacto con esa bola, vai por arriba, toda vantaxe o mundo para Alex, que quere sacar rápidamente, orientando para Dani. Atención a ese bote, Dani, que persigue o esférico, non vai poder chegar, si vai no poder facer Juan, cedendo en curto, con esa saída de centrais, a presión de José Rey, que está a traballar moitísimo neste encontro. Ambos os dous extremos, tanto Héctor como a José Rey, incluso que as súas posicións permutadas durante o transcurso do encontro, por mor deses trocos e deses axustes particulares de Figueira. Dipanda quería levarse o esférico, caeu. Dipanda non houbo infracción, tampouco daba moito lugar porque tocou limpamente esa pelota o xogador do Tenerife. Haberá saque de banda prol do Depor Xuvenil, minuto case 86 da contenda. Aí entrega o balón a Dipanda, outra vez o Depor. Dipanda que move atrás con Iker, Iker con David sobre a dereita con Vergara. Vergara busca o caneo, quería marchar Vergara, último en tocar foi o xogador do Tenerife. Saque de banda para Vergara, que vai facer entrega, veremos sobre Lucas. José Rey tamén está lixeiramente próximo del, ou incluso Dipanda. Recibe Lucas, entrega para Vergara, Vergara que retrasa sobre David. David atrás nuevamente para Alex, que circula sobre a posición de Iker.
Iker. Levanta cabeza Iker, que busca entre líneas a chegada de Dani. Deixa pasar a pelota ao Tenerife. O esférico que marcha cara atrás. Boa presión agora de parada. Tamén de Dani. Por arriba tenta sair xogando o cadro tinerfeño. Boa presión de José Rey. Tamén de Nico. A pelota que lle cae ao Depor Xuvenil, que ten pois toda a calma do mundo no marcador e sobre todo nesta acción para xogar o que mellor lle saia, lle pareza ou que decidan, non? Os xogadores visitantes. Vergara recibe preto de liña de cal, asóciase con Lucas, que recibe esa falta que veremos se pode acarrear ou non cartón amarelo. Si parecía porque a entrada é un chisquiño a destempo sen balón de por medio. 87, medio case de partido, veremos cal é o tempo que se lle pode engadir a este Tenerife 0, Depor Xuvenil 6. Iker controla e pasa, recibe e pasa novamente o Depor sobre Iker, xogando en longo, quería atopar neste caso a parada con esa suba de metros por parte esquerda, banda para o Tenerife. Esta retransmisión ofrecida por Auga de Parada, como xa sabedes. Acá, pois, nos quedan aí uns minutiños para chegar ao final. José Rey, ollo con esa ruleta gustándose. José Rey, o Depor Xuvenil, se recorte ben feito para buscar proseguir e prosperar na acción. Parada que seguía, parada que perdeu. E o Tenerife que recuperou novamente, superado 88, deixando pasar esa pelota. Veremos se pode recuperar Nico, facendo un esforzo titánico para chegar a esa posición que ocupa o dorsal número 17 do Tenerife, Amaro. Cesión atrás, quería gustarse agora o dorsal número 10. E Gabri, que segue insistindo en da parte dereita, pasando atrás, cara ese eixe de centrais, 88 e medio de partido. 14 e 46. En longo busca esta opción agora o Tenerife, vai chegar de xeito pouco sobrado. Aí Gabri en canto a súa distancia fronte ao balón, buscaba o centro Gabri e sacaba a defensa do Depor Xuvenil. Imos entrar no minuto 89. Logo faceremos eses cálculos, non? De canto pode ser o tempo engadido que adxudica o colexiado. E Vergara, quen cede para Héctor. Héctor dende a dereita, aguantando Héctor sobre a divisoria. Marcha Héctor, con calidade, con clase, cedendo atrás. Para Lucas, José Rey, preto del está Dani. Dani abre toda a pelota sobre Dipanda. Dipanda con calma, Dipanda que pana. Dipanda que veremos se vai buscar encarar. Dipanda que busca a posición do seu par. Dipanda en corto con Héctor, de volta con Dipanda. Dipanda que cede atrás con Parada. Parada que danlle, pois iso, menos de medio minuto a isto, mais o que considera engadir o colexiado nesta victoria de autoridade na ida dos cuartos de final da Copa de Campións do Depor Xuvenil, que firmou 4 tantos nese primeiro tempo. Imos xa preparando esta parte final da retransmisión, como sempre, con Nico, que é posuidor do esférico. Nico para Héctor, esvara Héctor, segue Héctor, marcha dun, marcha de dous Héctor, levanta o periscopio Héctor, decide pasar para Dipanda en interior de área do Tenerife. Dipanda non pode seguir porque había fora de xogo, minuto 90 de partido, 0-6 para Depor Xuvenil. No marcador, con 4 tantos, ni máis ni menos que de Rubén Fernández. Superamos xa o 90, veremos se hai un engadido que se soe dicir testimonial en canto a que sexa pouco tempo con respecto ao que soen ser estes tempos de engadido. A pelota que marcha en longo e agora con total seguridade o que quere facer o Depor Xuvenil tamén é asegurar esa portería a cero e non conceder absolutamente nada no cadro local, no Clube Deportivo Tenerife. Vergara con Lucas. Lucas con posibilidad de tocar atrás con ese apoyo de David. David cara atrás nuevamente con Alex. Alex que pode orientar cara a Iker. A lo Valles esférico. Iker amagaba, pisaba pelota. Iker atrás con Alex. Alex buscando apertura con David. David proyectando a Vergara. Vergara con José Rey, implicado 80% en tarefas de construcción de ataque para o Depor Xuvenil. Superado xa este primeiro minuto de engadido. 91-15 nesta retransmisión ofrecida por Auga de Parada. Hashtag CD Tenerife Depor para facer os vosos comentarios, ¿no?, sobre o que está de saber por medio da pantalla. Controla, deixando correr ese tempo o Depor Xuvenil con José Rey como posuidor
José Rey avanzando ligeiramente, pero prácticamente no sitio. José Rey con Alex a piques de chegar ao minuto 92 en global. Xoga en longo a pelota sobre a dereita Alex. E teo xusto necesario Vergara, anticípase o Tenerife, pode roubar o Depor Xuvenil, faise con ela Héctor, quería asubiar o amagaba, aí o colexado con pitar o final, veremos se lle pode quedar unha última o Depor Xuvenil, o cambio de orientación, toca o Tenerife, a pelota que vai sair por fora da liña de cal, e veremos se vai sacar ou non Vergara, porque chegamos ao minuto 92. 2 minutos de engadido polo de agora, José Rey con David. David orientando cara esa aparición agora de Dani, que toca de cara. José Rey gañando completamente ese centro, esa rúa, máis ou menos 3 de atletismo. Dipanda, métese cara adentro Dipanda. Dipanda tropezase nesa parte final, rouba a pelota ao Clube Deportivo Tenerife, 92 e medio de partido, quere construir agora o Tenerife, boa anticipación rápida, presto que se diría el italiano por parte do Depor Xuvenil, que toca por mediación de Nico. Nico asiste a Iker. Iker entre líneas con José Rey, deixando de primeiras un chisquiño cara atrás, iso sí, con David. Chegamos ao minuto 93. Volta a controlar agora Iker dende o perfil esquerdo desa liña de centrais. Iker cambiando cara a outro lado, controla David, levanta levemente a cabeza David. David que volta a recibir atrás por mediación de Lucas, incorporando agora nesta posesión a Alex. O Depor Xuvenil que segue incrementando a súa porcentaxe de posesión con esta pelota que controla Dani. Dani quería volver cara atrás, ollo con esa presión. Iker, agora sí, cara atrás con Alex. Alex que controla e pasa con José Rey. José Rey que distribuye ipso facto para Iker nesta zona lateralizada de área propia. Iker, cara adiante, levemente verticalizando ese pase con Nico. Nico, apoyas en José Rey. José Rey de perna derecha para zurda con Iker. Iker atrás, nuevamente, con Alex. Prácticamente unha posesión de balonmán para o Depor Xuvenil. E parece que pode rematar isto no minuto 94. José Rey avanzando. Agora sí, entramos no 94. Pelota atrás, Iker con Alex. Alex levanta cabeza. Alex en curto con David. Non hai final por agora. Segue ampliando o colexado. Move a pelota o Depor cara a outro lado con Iker. Iker levanta a cabeza, busca o desplazamento en longo, entra con todo. Parada por esa banda esquerda. Bo corte agora da retagarda do Tenerife. Dipanda que non pode chegar. Sae levemente pa presión. Dani agora controla así Dipanda. Dipanda que pon a velocidade. Dipanda que quería buscar asistencia con a parada. O colexado que fala por medio dese pinganillo cos seus asistentes. Pois neste caso quedan 15 segundos para chegar ao minuto 95. José Rey para Nico, nin siquiera o 95. Agora sí chegamos ao final desta ida dos cuartos de final da Copa de Campións. Gañou o Depor Xuvenil e de que maneira, con 4 tantos no primeiro tempo en Tenerife, con 2 no segundo tempo, 4 obrados por parte de Rubén Fernández, un engadido por parte de David máis outro deste home precisamente que fixo o primeiro de José Rey. Unha cara, unha faciana espectacular a que ofreceu o Depor Xuvenil nesta ida da eliminatoria fronte ao Tenerife. De aquí imos a despedir a retransmisión, dando as grazas como sempre a todos os deportivistas pois, por estar connosco, a todos os que seguistes esta retransmisión por medio da nosa canal de YouTube. Vémonos a semana que ven ese partido de volta no Estadio Banca Riazor entre Depor Xuvenil e Tenerife. P e medio ten o Depor Xuvenil nas semifinais deste torneo da Copa de Campións para congregarse como o mellor equipo da península, en este caso do fútbol español en idade xuvenil. Unha aperta moi grande esta tarde, unha cita ineludible con ese Sporting Depor mañá pola mañá. Agardamos vos a todos e a todas no Estadio Banca Riazor para ese Depor a Banca Sevilla e pola tarde para ese Deportivo Fabril fronte ao Camp de Murcia. Como sempre, un placer, un servidor, Saúl Roel, aperta grande e como sempre tamén Forza Depor.